Entón, o proxecto era un proxecto bastante ambicioso, porque o que pretendía era unir a diáspora caboverdiana en España, partindo das cuatro comunidades históricas que hai, que están en Burela, en Bembibre, Ponferrada, esa zona de León, en Madrid e en Zaragoza. É curioso porque a comunidade de Burela e de Zaragoza proceden da illa de Santiago e as outras de outras illas. Por tanto, tiñamos como dúas a dúas, non? Se unían. O proxecto se chamaba Li La, que significa acó e aló. E a idea non era tanto facer accións concretas alá, sino preparar, fortalecer as asociacións e fortalecer unha rede para que depois sí que se pudera ir a facer co desenvolvemento. O proxecto tuvo un financiamento de 83.000 euros, que parece bastante, pero despois co tipo de actividades que fixemos, bueno, hai que decir que nunca recibimos o 10% e que o proxecto se desenvolveu en 2012, tuvemos miles de problemas co financiador, que está en Lagos, Nixeria, e que aínda é hoxe o día que nos siguen pedindo a mesma factura que xa mandamos cinco veces. E que un problema que tamén se decía pola mañá é que o proxecto acabou abruptamente por culpa desto. Aínda conseguimos pois o último diñeiro estiralo durante 5 meses á espera de que nos chegara máis para acabar, e nunca se acabou. Realmente este proxecto non pechou, nunca pudo pechar. E, bueno, nós o que vemos, este era un fondo do goberno Zapatero a través dos fondos NEPAD para co desenvolvemento, para a migración e desenvolvemento en África, que, bueno, vendo a nosa experiencia, imaginemos que o resto debeu ser un auténtico desastre. O noso proxecto traballaba en España e en Cabo Verde, en España coas asociacións deses cuatro lugares, e en Cabo Verde traballamos en varias illas, aí, de todas elas con inmigrantes procedentes delas pois en España. En Cabo Verde pois traballamos con tres cámaras municipais de tres illas diferentes, coas dúas organizacións de mulleres máis grandes e potentes que hai, que son a OMCB e Morabi, cada unha adscrita a un dos partidos maioritarios, e co Instituto das Comunidades, que durante o transcurso do proxecto se extinguiu e pasou a ser un ministerio. E, bueno, traballamos co ministerio. En España, pois tiñamos moitos parceiros, tiñamos as dúas asociacións de Burela, aquí representadas, tiñamos a Asociación Amílcar Cabral de Bembibre, a máis antigua en España, a outra asociación de Bembibre, que digamos que a convidamos unha vez que xa o proxecto estaba dado, e a Asociación de Ponferrada. Estas dúas, como desde que fixemos a candidatura de proxecto hasta que o proxecto empezou a andar, pasaron 2 anos, nada menos, pois antes de arrancar tuvemos que volver a ver como estaba, porque as asociacións a veces nacen, morren, se quedan paradas, etc. Despois tiñamos a Asociación de Zaragoza e a de Madrid, e logramos que en cada municipio en España nos colaboraran pois, para cedernos locais, para as actividades, etc. Se me foi a donde estaban as actividades, pero vos las mostro por fotos. Esta é a presentación en Burela, unha constante da que vamos a falar despois. Aí non se ve ningún home, verdad? A presentación en Bembibre, mirade que diferencia. Nas minas de León hai unha comunidade moi grande, pero os homes están sempre presentes. De feito, nas asociacións de Bembibre só hai homes na directiva, e na Amílcar Cabral, que ten 40 anos ou por aí, nunca houbo unha soa muller na directiva. Mirade a diferencia, hai mulleres, pero digamos que teñen unha posición moito menos importante a nivel asociativo, aunque elas están aí, non? E participan. Esta é a asociación tamén de Zaragoza, vedes moito home tamén. É un contraste, Burela realmente é algo completamente diferente. Dentro do proxecto, unha das partes era que viñeran as cámaras municipais a visitar aquí as comunidades, pois para entrar en contacto, coñecerse, ver que servicios podían facer para mellorar, porque un dos problemas que teñen os emigrantes é ir alá, pois levar cousas, pasar a alfándega, construir unha casa, enterrar a un parente, cualquier cousa de papeles, legalizar unha terra, pois hai que dar moitas voltas. E tendo en conta que normalmente cando a xente vai é de vacacións, con pouco tempo, moitas veces pasa as vacacións amargada, correndo detrás do burócrata de turno e non consigue amañar nada. Entón, viñeron das cámaras das outras illas, viñeron a visitar a Madrid e a zona de Bembibre. Este é o alcalde dunha das cámaras en San Nicolau, a miña compañeira en Cabo Verde, firmando o protocolo do proxecto. Non encontrei fotos porque se me queimou o ordenador e perdí moitas fotos. Por outro lado, por exemplo, a Cámara de Santa Catarina, que nos iba a vir a visitar a Burela, quedou para aquel diñeiro restante que nunca chegou. O señor tamén quedou viúdo no medio do proxecto, foi unha serie de problemas e non chegaron a vir. Quen sí que veu foi a representante da Organización de Mulleres de Cabo Verde, que traballou coa illa de Santiago, por tanto, Burela e Zaragoza, e fixemos unhos encontros donde explicou outra, esto en Burela, tamén outra vez mulleres, donde explicou o que fan en Cabo Verde, porque unha das ideas é que estas organizacións traballan moito microcrédito, e unha das ideas que tiñamos é que a xente de aquí pudera avalar a súa familia aló para tomar microcrédito e facer negocios, non? E actividades productivas. A verdad que en Burela as actividades tuveron moito seguimento, estuveron moi ben, e creo que en Zaragoza tamén. Eu aquí só teño fotos de Burela. A presidenta da outra asociación, Moravi, veu por súa vez visitar Madrid e León. Aquí temos a Comunidade de Madrid, tamén vemos homes. É que aí se evidencia moito que Burela é realmente un lugar especial dentro do que é a comunidade transnacional caboverdiana. A Moravi fez o mesmo, fan o mesmo tipo de intervencións en Cabo Verde e se trataba un pouco de mostrar. Outra parte importante do proxecto foi a traballo con internet. Colocamos puntos de internet e computadores e unha ligación a internet durante todo o ano, unha en Burela, que era compartida polas dúas asociacións, outra en Bembibre, outra en Zaragoza e nas localidades de orixen. E houbo un rapaz caboverdiano, que é o que se ve de frente, que é propio tamén é un emigrante, que veu a dar unha formación específica. Traballamos isto en Bembibre con grupos de xente adulta que ten máis dificultades e traballamos tamén con xente xoven. Isto en Burela, vendo onde está a súa casa, por exemplo, co Google Earth, que nunca viran. Ou, bueno, vendo un pouco, mira, aí está Santiña, por exemplo, esta xoven, Neira, que é unha das que máis escolaridade ten, pois veu como apoio, no? Como monitora de apoio. Estuvemos vendo moitas cousas, por exemplo, isto se fixo no instituto, vemos sempre a colaboración de outros organismos, e despois traballamos tamén con xóvenes do instituto, que con eles traballamos outro tipo de contidos. Está claro que eles e elas xa teñen un dominio do medio, pero logo non coñecían moitos dos recursos que hai relativos a Cabo Verde na net. Esto xa é outro tipo de actuación que foi moi importante. Fixemos dúas reunións en rede das todas as asociacións participantes. A primeira foi en Bembibre, que é esta foto. Este é o grupo que viña de Zaragoza. E fixemos unha especie de levantamento de problemas das comunidades para logo buscar formas de solución bueno, para cada unha, pero mellor facelo de forma colectiva. E esta é a reunión da parte da tarde onde estaban todas as asociacións, me parece, sí, todas viñeron, e donde quedamos en vernos unha segunda vez en Burela. Esta reunión foi aproveitando o 5 de xulio, que é o día da independencia de Cabo Verde e que sempre se celebra en Bembibre. A seguinte, que é esta, foi en Burela, aproveitando a celebración da festa da Señora do Navegante que organiza Raventola. En esta segunda reunión decidimos formar a plataforma de organizacións caboverdianas no Estado español, que foi unha oportunidade maravillosa, pero co acabar abrupto do proxecto e con outro tipo de problemas, que entre eles creo que é moi importante citar que hai unha certa conflictividade entre as asociacións, e isto é malísimo, porque isto fai que a xente, en vez de colaborar, compita. Que sea moito máis fácil que os poderes públicos a sorteen e que, por exemplo, peticións que despois levamos a Cabo Verde non acabaran por ter seguimento. E bueno, eu traballei como técnica no proxecto, sobre todo con traballo voluntario, tamén porque estaba ao frente desa asociación, pero claro, si non te sintes respaldada, tú non vas a estar aí loitando por exemplo, un problema obvio que había, que era a renovación de pasaportes de xente caboverdiana no Estado español. Demora meses e dá lugar a inúmeros problemas, non?, que non vamos a decir. A partir de aquí, da constitución da plataforma, pois viaxamos a Cabo Verde, unha representación de todas as asociacións, incluindo a dúas asociacións que non estaban na redacción inicial do proxecto, repito, o cual nos deu lugar a tamén ter que cambiar temas orzamentais. E en Cabo Verde pois, nos reunimos co presidente do país, nos reunimos coa ministra das comunidades, que é a ministra da emigración, digamos, expuxémoslle as nosas inquedanzas, os problemas, entregámoslle unha petición con respecto dos pasaportes, en fin, foi unha viaxe moi intensa. Tamén visitamos as sedes das dúas organizacións de mulleres, esta é a OMCV, donde tamén nos presentaron un estudo que elas fixeron sobre o papel que as remesas cumplían na sociedade de orixe. Porque cando falamos de codesenvolvemento, tamén o que se busca é que as remesas teñan un fin máis alá do consumo familiar. Unha última actividade que a mí me encantou foi, con esto da internet que tiñamos feito e aproveitando que estábamos en Cabo Verde, fixemos un encontro por Skype. Para mí isto foi unha cousa, vedes a cara destas mulleres, maravillosa. Foi un encontro online de xente que a maioría nunca tiña usado Skype, que é prácticamente gratuito, que ves as persoas, donde a xente enseñou, esta era unha emigrante recente, go, que falaba coa mai, coa sobriña, foi super emocionante. A partir de aquí, eu creo que moita xente se deu conta de que, carai, o Skype valía, pois en vez de gastar pasta no locutorio, etcétera, quedaba pois para utilizar isto. Esta se me saltou. Este, os resultados do traballo sobre remesas, é a presidenta da Moravi. E, por último, unha visita ás mulleres coas que nós levamos traballando a través de proxectos de cooperación desde 2007, que recibiron tamén unha parte dos fondos do proxecto, e que son unhas mulleres que traballaban extraindo area para a construcción, un traballo terrible, e que agora se acaban de constituír en cooperativa, 8 anos despois de iniciar o traballo. Agora é unha cooperativa de artesanas que vende os seus produtos en Cidade Vella, que é un lugar que agora é Patrimonio Mundial da Humanidade. Nós despois en Burela, e vou a pasar moi rápido, temos celebrado ou impulsado a celebración do Día da Muller Caboverdiana varios anos seguidos, convidando sempre aos grupos de batuco. Aquí vimos primeiro a Batuco Tabanca, isto sería Batuco Reventola, aunque están todas misturadas. Pero no marco destes días da Muller Caboverdiana, creo eu que conseguí algo que nunca se dera, que foi unir aos dous grupos de batuco que se levan bastante regular, a veces se levan mellor, pero daquela se levaban bastante regular, e para min é a portada da miña tese, é unha foto que eu quero moito, porque aí estades todas. E creo que en vez de competir, o mellor é colaborar, e se hai algún mal rollo, pois co batuco eu creo que todo pasa, non? Que aporreamos aí un pouco a chaveta e bailamos e gritamos e cantamos, e creo que eso é bon non só para as maiores, tamén é bon para as nenas e os nenos que aprenden cultura caboverdiana, que aprenden o valor da unión e da loita común, non? Pois polos múltiples desafíos. E unha última actividade é contra o racismo, que eu creo que é un tema tabú en Burela, tabú completamente, e creo que é un problema que tanto sufren peruanas como caboverdianas, polo que eu teño falado con ambos grupos, e sobre todo os nenos e nenas na escola. E isto foi pois unha actividade o día da eliminación da discriminación racial. Que, digamos, pois, foi moi importante para, polo menos, por o problema na rúa. E, bueno, deixo aí ás nenas e aos nenos, que son o futuro, xa son algúns de terceira xeración, Xa temos cuarta xeración, xa hai un bebé de cuarta xeración, un bisneto de unha parella pioneira, e bueno, creo que hai aínda moito camiño a andar, porque Burela, e igual aquí xa enlazo e lles dou a elas a palabra, a pesar de que é un lugar super coñecido por ter moita taxa de inmigrantes, que está en torno ao 12-13%, e que sobre todo polo caso caboverdiano, aunque non son o colectivo africano máis numeroso en Galiza nin de lonxe, sí que son o máis antigo, e é unha comunidade moi mediática. E eu penso que se lle ten utilizado moito, se ten utilizado moito esta comunidade para dar unha imaxe que non é real, de que hai unha integración moi boa. Non quero dicir que non haxa nada de integración, pero sí que hai problemas e que sempre se tenden a ocultar. Para deixarvos con elas, decir que a xente peruana veu 20 anos detrás da xente caboverdiana, a de Cabo Verde veu a partir do 77 e se asentou no 78, a xente peruana comezou a vir no 98, tamén para a pesca. Bueno, os caboverdianos chegaron a construir unha fábrica, pero despois se asentaron para traballar na pesca. Os peruanos viñeron directamente, os primeiros, a través dos armadores de Burela, porque había un convenio entre España e Perú, e ambas comunidades dependen da pesca, pero teñen unhas proveniencias moi diferentes. A xente de Cabo Verde vén de unha illa que mide 60 por 25. E a xente de Perú, e que un país que ten 10 illas, que vive medio millón de habitantes. A xente de Perú vén de un país enorme, multiétnico, con grandes cidades como Lima e outras, e de diversas procedencias, mentras que a xente de Cabo Verde vén de pequenas aldeas rurais, maioritariamente, moi vinculadas entre sí. A xente de Cabo Verde toda podemos decir que é familia, que se coñece antes do proceso migratorio. A xente de Perú non, algunhas sí, pero a maioría pois vén da cidade, de zonas diferentes, e, sin embargo, sí que hai unha serie de cosas diferentes e parecidas. Polo que eu sei, Perú depende 100% do mar aínda. Non hai homes traballando en terra. Sí hai. Sí hai, sí, hai o goberno de en construcción. en tierra. Será Bueno, aquí. 3%, bueno, moi pouco. Cabo Verde diversificou un poquito na última época, pero bueno, tamén se non fora polo mar non existiría a comunidade como é ahora mismo. Dáme a mí tamén a impresión de que hai máis traballo asalariado das mulleres no caso da comunidade caboverdiana que na peruana, aínda que nas dúas hai mulleres que traballan. Dáme a impresión de que Cabo Verde, a pesar de levar moito máis tempo, ten moito máis fracaso escolar. E Perú, polo que eu sei, polo pouco que sei moito menos que de Cabo Verde, ten moita, sendo máis pequena, ten moita máis xente que accede a estudios superiores. E tamén, por último, me parece que Cabo Verde depende moito máis do Concello como institución e, polo que eu sei das asociacións peruanas, sería moito máis autónomas en buscarse a vida para traballar. Aínda así, hai elementos comúns. Creo que as cuatro asociacións aquí representadas traballan moito para dentro da comunidade, que enfoca moito en actividades culturais e pouco en actividades de un cariz máis reivindicativo, ou o racismo, ou o tema da legalidade, ou os dereitos humanos, por aí, das mulleres. En ambos casos hai conflitos intracomunitarios, temos aquí dúas e dúas asociacións, que aunque son capaces de ir xuntas a unha mesa como esta, non sei hasta que punto despois pois non consiguen ou non colaborar, e creo que eso lle resta moita efectividade despois ás propias comunidades. E ambas teñen relacións pois con outras asociacións peruanas ou caboverdianas en Galicia ou en España. Ambas sufren racismo, ou polo menos a mí a xente me di que sí, aunque logo en público é máis difícil. Falar desto. E por último, a pesar de que hai unha importancia moi, moi, moi significativa das mulleres, que se debe á ausencia dos homes e non a un empoderamento realmente femenino, hai pouco traballo pola igualdade de xénero, creo eu. Entón, bueno, con todo esto, a idea que temos é que vos presentedes e non sei hasta que punto esto que eu acabo de decir, pois que si estades de acordo, non estades de acordo, si queremos buscar vías pois para o entendimento, incluso para, creo, o traballo das dúas comunidades de Perú e Cabo Verde, que son as maiores, creo que sería moi interesante en Burela e ahora quizás un momento no que hai pois un clima máis favorable, no? Porque tedes unha filla de inmigrantes ao frente da concellería, non? De Migración e Cooperación. E cooperación. Entón, vou a empezar igual a dar a palabra polas asociacións que teñen máis tempo, se vos parece. Vamos a empezar con Antonina, que é a máis veterana aquí na Galiza, non? Desde o ano 78. Eh? Sí. Queres agua? Sí. E que, bueno, nos pode falar un pouco da Asociación Cultural Tabanka e tamén do Batuco Tabanka. E vou a buscar unha imaxe de batucadeiras para deixar aí posta. Por aí. Tenemos un sello de Cabo Verde tamén. Bueno, boas tardes. Chamo Antonina, levo 37 anos, vou xa camiño de 38 anos que estou en Galicia. Entonces, cando cheguei aquí, vin detrás do meu marido que xa casei aos 2 meses de casar e eu ir pa España. Eu quería en Cabo Verde, facerme unha casa en Porto Mosquito. E cando acabei de facer a casa, vin pa Galicia, porque el xa estaba en Galicia, veu pa Galicia pa traballar na Alúmina, e chamoume por teléfono que lle trouxera un papel. Aquela teléfono había pouco, mas había pola carta, mas eu como vivín na praia sempre, e na casa onde paraba, mas traballaba, e xa había un teléfono. E chamoume alí, e mandaron un recado e vin falar con el. Entonces, díxome, xa encontrei o mar cerca, e aquí hai barco para pescar, traemos documentación, porque el xa andaba de mariñeiro desde os 7 anos. O meu pai estuvo traballando no mar. Entonces trouxen pa el, a máis pa outro compañeiro, que ahora mismo está en Francia, que foron os primeiros mariñeiros que foron para o mar. Cando cheguei aquí, era moi pouca cousa porque eu fui pa Cangas de Foz e seguía en Cangas de Foz, que está a 3 km de Burela. E non había nada, prácticamente. Cando cheguei daquela, máis viña pouca televisión, había que lavar no río, había que lavar no lavadero, non había moita lavadora, a xente que podía tiña, máis ou nosotros que viñamos así, nada. Había xa dúas caboverdianas en San Ciprián, despois de Burela. En Burela non había caboverdianos, viñeron despois. Había en Foz, a máis en San Ciprián, onde había a fábrica de aluminio. Entonces o meu home xa vivía con Arenas porque conocía en Cabo Verde. Fátima é a outra madriña da miña filla, que é a mai da chavala que estaba de concejal. E fun ver, xa estivemos alí, e despois eu estaba lonxe delas, e non había naide. Que o día que cheguei o domingo pola noite, o día seguinte meu marido foi a traballar, eu non conocía a naide, e eu vin vivir nunha casa que había dos matrimonios galegos e eu, éramos tres na mesma casa, porque daquela había un sueldo de 120 euros. E con 120 euros e había un alquiler de 15.000 pesetas. Entonces, onde pagaba con 20.000 pesetas que ganabas, e se pagaba un alquiler de 15.000 non che quedaba. Xuntaba moita familia, ou moitas personas de Cabo Verde, e pagaba un alquiler. E así fomos indo, pouquiño a pouco, e despois meu marido ao pouco tempo de chegar eu, marchou ao mar. Con mala suerte que o ano despois tuvo un accidente e xa non botou 6 anos sin volver ir ao mar. Empezaron vir xa xente, algunhas máis mulleres, detrás de mí un pouco tempo veu outra, así veu, mas non éramos conocida, estaba só esa Fátima, non había naide máis. E despois veu María, que tampouco non era conocida. E despois veu Desiree, e así unha atrás de outra, nós éramos todos de distinto punto de Cabo Verde. Non conocíamos, mas xuntamos aquí, como había, éramos tan pouco, como se fora todos irmáns, entre homes e mulleres, xuntamos, fixemos unha piña, éramos como se fóramos conocidos toda a vida. E bastante ben, e levábamos moi ben, e o pouco que tiñamos compartíamos, como facíamos en Cabo Verde. Se ven un que trae a muller ou que ven el solo, que quería ir po mar, acompañaba eu que estaba na casa e acompañaba a viver, sacar a documentación, moi humanamente, como se facía en Cabo Verde, que agora a humanidade acabou en todos os sitios. De cando salí de Cabo Verde non había nin pichadura nas portas. Ahora aquí tiña reja como todo o mundo, en todos os sitios. E, bueno, e despois eu tuve que traballar muchísimo, moitos anos, hasta que apareceu o Cristiano Burela, que apareceu con un proxecto, un programa, con un proxecto legal, e eu iba para traballar cos homes, cando estuve na Burela, eu conocía nada máis que o traballo, traballo, traballar, traballar, non iba a ningún sitio. Xa había casi 20 anos que non fora a festa de Burela. No, porque tuve que traballar duramente, porque meu home non traballaba, que estaba mal, era que el non tiña ningunha paga, porque como non sabía nada, naide che dice nada, e eu no mar botaron en terra que quedou, porque tuvo accidente, e non podía ir ao mar, el era novo, con 20 e pico de anos, e dixo: "Madre mía, así se me dan o retiro, dábanlle 12.000 pesetas". E foi probar no barco, outra vez, e cando foi, a cabeza non aguantaba, quitaron o muelle e ali quedou. Quedamos sin baixa, sin bar, sin seguridade social, sin nada, sobrevivir como podes. Entonces fomos indo, e cando, volvo a repetir, e cando apareceu Lucía estaba eu traballando sin parar, aquí dicir como unha negra, eu xa non sei con que vou dicir, con parar, que negra xa sou. E empezou Lucía, empezamos o curso de cociña, e despois da rede, e de unha cousa e de outra. E a raíz de eso fomos, foi onde descubriu que houbo a primeira nacionalidade, e houbo cousas, desde que veu Lucía, porque primeiro, antes tiñamos asociación, e xa fixéramos algunha festa, mas pouca cousa, e a xente tamén, a maioría marcharon, porque cando acabou o traballo da Alúmina, porque os caboverdianos estaban para facer a fábrica, cando xa empezaron a traballar na Alúmina, xa non houbo traballo para eles. Meteron só os enchufados, máis a xente de aquí. E bueno, e entonces a raíz deso foi onde empezamos, que hoxe, se non digo a verdad, grazas a Dios, conocemos moitos sitios, levamos feito moitas cousas, non sei que vos digo, moito, moito. Temos asociación, vamos tirando pa diante, unha vez dunha maneira, outra vez doutro, mas vamos tirando. Pero igual cóntanos un pouco en que fai a asociación. Ai, A asociación nace no 87. Sí, a asociación naceu no 87 porque queríamos a ver de xuntar a xente que había para falar sobre algo de Cabo Verde, falar algo das cousas, e pa facer algo, porque non tiñamos nada, estaba cada un polo seu sitio, entón non xuntábamos nunca. E despois empezamos a xuntar, e a primeira festa que fixéramos tamén foi bastante mal, que tuveron un accidente un coche e morreu unha chavala no medio, entón desanimamos bastante con aquelo, que era, non sei. E despois, pouquiño a pouco, volvemos outra vez a seguir, e seguimos, trouxemos músico de Cabo Verde, e fixemos festa, e che que había en Madrid, tamén había uns músicos de Cabo Verde que estaba en Madrid, que é outra isla, non na isla de Santiago. E fixemos festa tamén por ela. E fomos colaborando entre unha cousa e outra, despois collemos unha asociación un local para ter, para xuntarnos. E cando hai calquer cousa, puñemos un cartel, vamos ao ayuntamento, facemos cuartel e puñemos pa as festas, e despois empezamos as actividades sobre logo de batuco, de cursillos, mesmo antes de, despois de Lucía, mas antes non iba, non tiñamos ningún cursillo, non iba ao cursillo, non, cada un andaba ao seu ritmo, sí, non xuntábamos moito. Ahora sí que xuntamos, falamos de Cabo Verde, ensaiamos, da cultura, tanto de cultura tabanca como de batuco tabanca, e vamos facendo cousas, e cando temos un día que nos deu o Concello de Burela para facer as festas, mas nunca nos deron un céntimo para poñer ni siquiera unha bandera, eso sí que non eso sí que non nos deu nunca. E o día temos, xuntamos, e cando hai baixada do santo, primeiro baixaba os batuco tabanca, como despois houbo outra asociación que estaba nas rodas, e puñemos o traxe de Cabo Verde, vamos a baixar o santo, cousa deso facemos. E antes había, cando había. Logo que fan uns cursillos en general, os cursillos de obrero, tanto iba xente española como nosotras. Porque eu non sei, pois, incluso eu que de Cangas, antes non viña, pero, mas ahora sí, ahora como son de Cangas, voume, pero se vou aos cursillos, xa non apunto tampouco pa ir. No, de verdad, sí. Chupé. Así que contar que despois se acordo algo conto máis. Non sei se seguimos con Cabo Verde e despois. Sí, está bien. Santiña. Yo quiero. Santiña xa pertence a outra xeración que chegou a Burela nos anos 80, non é? 85, 6, por aí. No, 90. 90. Sí, foi. E que foi antes de que houbera a comunidade sempre medrou, pero houbo aí unha crise moi grave que casi se quedou a mitad do que había entre o 93 e o 99. Eu cheguei xusto ao final desa crise. Santiña chegou xusto antes, non? Pero que xa tiña ela familia en Burela, bueno, xa nos conta ela. Bueno, cuando vine para Burela, primeiro vinha mi marido. Despois, mi marido foi a Cabo Verde. E queria que vinha eu pero daquele era um pouco complicado também luz documentação. Despois ele vino para aqui. Quando ele chegou aqui, ele mandou-me uma carta de invitação. A través dessa carta de invitação, consegui visado. E depois vim para a Espanha. Resulta, cheguei no mesmo, no, nesta época, no mês de diciembre. Cheguei 3 dias antes de Navidad a Burela. E desde allí, quando cheguei, me parecía en princípio todo muito difícil. Difícil de hablar, difícil fazer as coisas, porque tudo era distinto. A mim me parecia tudo distinto de Cabo Verde, porque o mellor en Cabo Verde eu parecía que eu sabía limpiar, hacer a limpeza, pero que aqui ya era distinto. Pero pouco a pouco, assim, voy saliendo por delante. Aprendí a hablar e eu também sempre gostaria adaptarse con la gente. Yo ia, todo lo que encontraba yo con cualquier persona en la calle, yo procuraba, hablaba con ellos, saludar, decía hola, ¿qué tal? Así voy aprendiendo. Y gracias a Dios también la gente de aquí y aportóse muy bien, y también la gente caboverdiana que estaba aquí antes de yo, y también me ayudaron mucho, porque para ir al médico tenía que ir acompañando una persona, porque ya llegaba en el médico, entendí algo que el médico decía, pero a contestar yo no sabía contestar. E tinha que ir sempre acompañado de una pessoa para que te decía que cuando hablaba el médico, para que podía traducir. Pero desde allí, e una vez, e duas vezes, assim, três vezes, assim, dentro de um mês, 2 meses, 3 meses, eu tentei também aprender pouco não muito, porque acho que ainda não sei muito, pero tentei buscar minha vida. Então foi assim, desde aquele trabalho era muito mal para as mulheres, era muito pouco em Burela. E eu o primeiro trabalho que trabalhei em Burela, quando cheguei, sacava eu a algas no mar, porque não havia outra coisa. No mês de verano, ia com os niños, yo, mi hijo ya estaba aí antes de yo, foram com mi hijo e com outras companheiras ali, sacamos alga. Passamos o dia aí na praia, sacamos alga. Assim, pensamos na vida, já depois encontrei ao melhor um trabalhinho para ser uma hora, que daquele cobrava 3 euros, mais ou menos se encontrava 3 euros, não havia mais coisa. Pero meu marido estava no mar, e daquilo que ganhava não era muito. Pero en la vista de hoy era muito, porque as coisas había máis barato. Porque daquele eu pagava um alquiler 28.000 pesetas, incluído luz e água. Entonces, con el que ganaba mi marido non era moito, pero saía yo por delante. E daquel, sinceramente, non había tanto luxo como ahora, la gente pasaba de outra maneira, non es como ahora. E despois así, empecé yo a mi vida, bueno, traballei, empecé a encontrar algún traballiño, hoxe en unha hora en unha casa, outro día en outro, e así la gente ia me conociendo, ya la gente tamén te va a dar la confianza. Entonces, desde aquel, ya cando la gente empieza a conocerme, cuando encontré un traballo en una casa de unos que tienen ferretería en Burela, que ya trabajé en sus casas como 18 años. Ya ahí saqué la vida por problemas. Despois empezamos con el grupo do Batuco, varios anos, andamos por toda a Galicia e foi moi importante porque senón, eu mellor eu conocía solo Burela, San Cipriano, Viveiro, Lugo. Pero a través de Batuco, Galicia, andamos casi ponta por ponta. E despois fomos fora de Galicia. Já fomos Zaragoza, já fomos Navarra, já fomos Sevilla, Cádiz e fomos a Cabo Verde. A Francia. A Francia, e foi uma coisa muito bonita depois que tio Lucía, que unimos, fazemos grupo de batuco, e depois do grupo de Tabanca, e vêm os outros grupos de mulheres que chegaram por ele a partir do ano 2000, e depois também eles criaram outro grupo de batuco, e depois desse grupo de batuco, elas também, que foi a Associação La Ventola. Então, no 2010, porque é um grupo de mulheres que é do mesmo aldeia, os que estão no grupo da Ventola, porque aqui, várias que estamos aqui conocemos en Burela, non en Cabo Verde, porque somos de distinto aldea. Pero estes grupos de mulheres de Raventola, casi todas ellas son do mesmo aldeia. Então, ellas empezaron a chegar a Burela a partir do de ano 2000, con contrato de empregada no hogar ou de hostelería. O marido que era ali en Cabo Verde, eles chegaron aqui, todas ellas procuraban trabalhar, conseguir documentación, mantener su seguro para poder tener poder de mandar buscar seus maridos, seus filhos que quedaban en Cabo Verde. Então, assim, ellas como en Cabo Verde, ellas sempre vivían todo unido, porque eran grupos de mulheres peixeiras, quando van a vender pescado sempre están no mesmo sitio, todo rodeado, sempre tiñan muitas relacións. Então, ellas decidiron tamén de formar su asociación, porque en Cabo Verde vive todos os días nunha aldea, tú todos os días controla todo el mundo, porque el é libre, está na calle. Pero aquí en España, o mellor, hai unha semana, un mes, o mellor vive no mesmo edificio con unha persona, non lo ve. Entonces ellas decidieron a formar su asociación, por lo menos que todos os domingos ellas procuran a reunir en este momento para hablar de las cosas de Cabo Verde, de las familias, porque ahí es donde van a salir la noticia de ambas partes, de los que están aquí y de los que están en Cabo Verde. Algunos dicen: "Ay, ayer hablé con mi madre, o hablé con una amiga, o hablé con esto". Entonces, así van a ser las cosas. Entonces, es una cosa que es muy importante. Y estamos todos reunidos, e o mellor, às vezes, por un cualquier motivo, uno falla un día de non poder asistir a reunión por traballo, por outra cosa, pero procura algún día, se eu fallo un día, outro día ir. Ali tamén ellos tiraron de formar, organizar festa típico de tradição de suas aldeias. Esses grupos celebram a festa de São Pedro, porque é uma zona pesqueira, então ali festas de São Pedro, que diz que é um santo pescador. E despois, eu como estou no grupo com ellas, pero eu sou de outra aldeia, pero também minha aldeia é uma zona pesqueira. Então, ali, a patrona de minha aldeia, ela é Nossa Senhora dos Navegantes. Então, dentro da Associação Naventola, organizamos estas duas festas, e, polo menos ya festa navegante, concretamente, é a festa que organiza a associação que mais pessoas uniu. Porque este ano foi uma festa que ya en Burela quedaron con la boca aberta. Quedaron de Portugal 7 ou 8 carros de gente. Uno de Francia e coches particulares de Bembibre, vienen de Zaragoza. Ya Burela non que vía de gente, senón que vía é. Tuvimos 3 días, 3 noches sem dormir, para trabalhar, para hacer la comida, para que la gente que venía, para que non volver con hambre. Pero gracias a Dios tuvimos que tirar. Comida na basura que sobrou. Ya é una cosa que, además, parece que é una cosa que une la gente, porque no día de Navegante era unha alegría de persoas que a lo mellor ya 30 ou 40 anos sen ver un a outro. Os que están na Francia, o mellor ya emigrante, yo a persoa que ya 30 anos ou máis que desde que yo saí de Cabo Verde, nunca lo conocemos, nem ponemos contacto nem nada. Pero estes 2 anos que ya celebramos Navegante en Burela, ya é unha cosa que quedamos sen palabras, porque houve mucha unión, eh? Mucha unión entre un país a outro. Imagina un país desde Francia, 18 horas de viaje, viene la gente para pasar aquele un día, e hora de ir para a Francia, luz de Portugal, é hora de ir, te custa a meter la los chicos no tocar, para marchar, eh? Entraba no tocar e baixaba, que não queria ir, que aqui em Burela que estamos muito bem, muito contentes. É verdade, mira, chorava de alegria, eh? Porque eu venía duas sobrinas de meu marido, a hora de entrar no autobús, aquella dos sobrinas agarraba por mi hijo, choraba. De tão alegria, eh? Então foi uma coisa. É demasiado. Aquí estamos. Levábamos un autocarro, Sí, e no, cando dabas a volta tiñas outro no salón de baile, no, na Praza da Base. Sí. No, hasta la gente de Burela, toda la gente de Burela quedó impresionada y disse, Dios mío, que una festa que une tanta gente que viene de fuera. Mira, quando chegava no muelle, na praça de esplanada do muelle, 4 autocarros de gente, bajaba seguido, e 3 autocarros na estação de autobús. E lo que viene de Francia era um autocarro de Foz, que foram a buscar, ya quedaron, bajaron ahí y volvieron para Foz. Ay, mira, la gente, todo calle ya no había. Todo negro. Sí. No, la verdad fue una cosa que Sí, foi bastante juventud. Que foi que quedou Vendieron máis que unha fiesta de Burela. Sí. Sí. O O bar, un impacto no pueblo, non? Oh, no, Lucía, la verdad, Hubo bares que quedaron máis contentos que nada, Mira, porque dice que vendieron máis que a festa de Burela. Cuando vi tanta gente na Burela, yo quedé, non sei o que podía dicir. Sobre todo estuvo muy bonita la misa. Sí, mira, fue Muy una guapa, misa. yo estuve. Ya 2 años que voy, si me invita ella, 2 años que voy, muy bonita la misa. Sí, no, Eu este año foi no, muy estaba bonita, cociñando, toda la gente- cociñei noi, desde noite hasta pola mañá. Sí. Toda a noite, cociñando un peixe. Bueno, e eso que está moi ben, porque é unha forma de reunir, de visibilizar. Que máis cousas fai a vosa asociación? E despois também viajamos e procuramos dentro de asociación, cuando vemos que algunas de las grupos, de las do grupo, se tem alguns problemas, procuramos forma de ajudar. Não só ajudar por econômica, pero mesmo por la outra parte de conversação, de apoio, porque ao muitas pessoas podem ter um problema fisiologicamente dentro, sufre ella sola. Por lo mellor chega un momento de tomar unha decisión propia ella sola, parece que o mellor pensa tomar unha decisión, dice, esa decisión está bien, ou lo mellor está mal. Pero se estás en unha sociedade, se ten unha persona, puede que chegar, bueno, teño este problema, tal, entre hablar uno con outro, podemos chegar de resolver muitas cousas. Sí. Entón, si todo iso ten dentro da asociación, non é só facer a festa, tenemos que traballar tamén de outra maneira. No mesmo noso grupo, se uno tem un problema e chegamos de hablar, de decir as coisas, mira, no, as coisas muitas vezes não é tomar decisão desta maneira, buscar forma de arreglar, que é uma discussão, buscar uma forma de poner paz, porque se fazemos coisas sem paz não vamos resolver nada. Muitas vezes é melhor estarmos com pouco dinheiro e com paz, do que muito dinheiro sem paz. Porque a lo mellor, eu penso que alguma vez necesitamos paz em algum momento mais do que dinheiro. Pero cada um entende de sua maneira. Se somos um grupo de 20 e pico ou 30 e pico, Cada uno é distinto, para chegar a convencer todo é un pouco difícil. Mas pero pouco a pouco se vamos a melhorar. Se antes a cosa é máis difícil, porque yo lo vi aqui na festa, este navegante que nesse dia, a mim por mim foi uma coisa que lo ves que foi uma união que tudo aportaram ali, tudo apoiaram, cada um aporta de sua maneira. Se um pode aportar com carto, aporta, outro não pode aportar com carto, aporta mesmo voluntariamente. Porque os que trabalhamos, é lá que fazemos todas as coisas, porque tivemos 3 noites a trabalhar, 3 noites sem dormir, depois 3 ou 4 dias mais para recolhermos, para fregar. Todo isto, então, se uma pessoa não pode colaborar com 10 ou 20 euros, também com seus voluntários, trabalhando também é a aportação. Então, tudo isto foi uma união, porque todos foram voluntários, cada um, nada estava obrigado, pero voluntariamente todos aportaram. Então, sim, a mim parece que é uma coisa que foi muito bem, que está muito bonito. E además, toda a gente que vino e marcharon con ganas de volver, ¿eh? Porque ya me dijeron ya. Son 3 días. Sí, ya me dijeron ya que Eu volvo que quería volver e ya me dijeron que ya van, ya Vacações. contar. Para ano Sí, este ano son ocho, que outro ano ya non sei Ah, eu vou vacacións, así que xa sabes. Bueno, igual ahora pasamos Sí, pasa. a Perú, como decía antes, non sei si en outras asociacións de Perú en Galicia hai tantas mulleres nas directivas. Sí, hai na Coruña. Porque tamén os maridos son pescadores. Ben, é un elemento. Aquí hai tres asociaciones y Las avisé a Aspeco, Amanecer E son mujeres. Y la otra no sé cuál es. Conozco a Aspeco y Amanecer. Amanecer, algo así es una. Amanecer Coruña con Marisol, Con pero Marisol. creo que trabaja por las tardes o algo así. Nah, está trabajando ahora. Y luego Aspeco, que también hay una chica, Olga creo que se llamaba. Sí. Olga, y dijo en principio que sí que venía, que le interesaba venir, pero no vino. Pero las invité a todas precisamente para que, bueno, como había el momento Perú, para también un pouco compartir este momento, y porque casi todas formáis parte de la Federación de Asociaciones de Que hai Peruanos de un hombre Galicia. en la cabeza. Pero ahí Raúl, Sí. el chino Raúl, él, si lo invita, se viene. El chino Justo de aquí de La Coruña es. A ver, ese no sé quién es, chino Raúl. Pertenece a la federación. Es, sí, también pertenece a una asociación, creo que a Aspeco. Ah, vale. Pues Pero dice que era Que la chica. Claro. Bueno, igual empezamos por Hermelinda, que es la asociación también más antigua. Yo conozco a Hermelinda también de hace sus buenos 11 o 12 años. Sí. Y ahí está al pie del cañón también, igual que. Bueno, buenas tardes, soy Hermelinda Vargas Salazar. Vivo en Burela hace 11 años, vine con la agrupación, con mi esposo nos trajo a mi hijo, a mis dos hijos. He tomado formaciones de carpintería metálica, de soldadura, de ayuda a domicilio, y para la Cruz Roja que ya, tantos cursos que ya no me acuerdo. Bueno, soy presidenta de la Asociación de Peruanos de Burela. Tenemos 4 años de más. Para allá, en el año 2005, nosotros un grupo de amigos ya nos reuníamos. Nos íbamos a Monte Castelo a celebrar nuestras actividades. Pero bueno, ya hace 4 años se decidió formar la asociación. La asociación se conformó casualmente con la señora Roca, pero bueno, circunstancias que nos dividimos. Entonces, nosotros del 2011 he sido presidenta y sigo siendo por segundo periodo la presidenta. Nosotros formamos y seguimos adelante con nuestra asociación. Tenemos ahorita 46 socios, 42 niños de los socios. Entre ellos tenemos 8 jóvenes, ¿no? 8 jóvenes que están con nosotros de socios. Nosotros formamos una asociación para nuestras inquietudes, ¿no? Nuestras dudas de comunicación. Seguimos trabajando, hasta ahora somos unidos, no tenemos ningún inconveniente ni problemas con nuestra asociación. Nosotros hemos, con el Concello, nos dan charlas, nos aceptamos, vamos, charlas que nos dan de informática, de lo que... Y nosotros hemos tenido el gusto de ser nuestra, con Silvia, con Sandra, que ya no me acuerdo de las otras dos señoritas más, que nos dieron un curso de reciclaje. Tuvimos en el año pasado, en el mes de diciembre, con Pachi, que tuvimos el gusto que con Carlos, ¿no? También para Reyes, para aquellos juguetes que tuvimos, no sé si los invitamos a niños caboverdianos, que compartimos mucho con ellos. Nosotros tenemos actividades, hacemos nuestras actividades, la Día Madre, que es el segundo domingo de mayo, el Día del Padre, que es el tercer domingo de junio, y por lo general, que es nuestro aniversario de nuestras patrias, que es el 28 de julio, por eso nosotros llevamos el nombre de este 28 de julio. Casualmente todas esas actividades nosotros lo hacemos, es sobre todo porque nosotros tenemos un seguro interno, que se muere papá, se muere mamá o un hijo, damos 300 euros. Eso, nosotros no recibimos ninguna subvención de ningún tipo de nada. Nosotros hacemos ahora para diciembre chocolatada, y justo son de nuestras actividades. Pero las actividades somos internas de nosotros mismos, los socios. Gracias a Dios tenemos unos socios que son muy colaboradores, que si el uno tiene, el otro tiene, el otro tiene, entre todos nos damos. Nosotros ahora, el 21 de diciembre, hacemos nuestra chocolatada, hacemos misa, le pasamos ahora a los salones con nuestros niños, le vamos. Este año hemos hecho un acuerdo de que entre todos los socios, aparte de dar nuestros juguetes para compartirlos con los niños de Cabo Verde, con los niños españoles, todos entre los socios. Ya se dijo que entre socios, para que nuestros niños sepan compartir. Entonces, es el 21, vamos a trabajar, como se dice, mucho más que lo que trabajamos en otros días, en otros años. Eso es nuestro... La chocolatada consiste no solamente en chocolate y el esto, ¿no? Se les da a los niños, a los hijos de los socios, su respectivo regalo. Porque en nuestro país se estila Papá Noel. Papá Noel. O sea, Reyes... No, sí. Pero aquí, como están aquí, piden para Papá Noel y piden para Reyes. Entonces, no. Y luego, bueno, ahora ya mi hija está, como estaba más pequeña, pues yo vino de 6 años. Mamá, que Papá Noel, ah, Papá Noel. Después llegaba Reyes, como decía mamá, toda, también había que regalarle para Reyes. No, no, no. Nosotros Papá Noel y punto. Papá Noel y punto. Esas son nosotros, es las actividades. No, no, eso es nuestro trabajo. Mayo, junio, julio y ahora que hemos aumentado la primavera. Ya tenemos 2 años, que el año pasado fue la, que se hizo la simpatía, compartir entre amigas, la mejor amiga y tal cosa, para que sepan, ¿no?, valorarse entre ellos. Justamente la hija de la señora fue y sigue siendo mi simpatía, ¿no? Este año, el año pasado hicimos bingo, este año también hemos hecho bingo. Justamente esas cositas son para no molestar al socio, para que la situación como estamos ahora no se le puede saturar al socio. Entonces nosotros, la madre, compartimos, ella lleva, yo llevo y todos llevamos nuestras dianas. Y ahí, ¿cómo se llama? Compartimos entre todos. El día del padre es igual. Al papá, lo que pasa es que es el día del padre, nosotros trabajamos el día del padre, trabajamos, me puedo decir en vano, porque los papás no están, son marineros. Están en la mar, nunca no coinciden. Pueden ver 2, 3 y el resto son las mamás. Entonces, es por eso que la directiva consta solamente de mujeres. De mujeres. Somos... Puesto que los hombres, o sea, la mayoría, en su mayoría todos están en la mar. Y cuando se les dice, no, ya después puede estar tu esposa, no, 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 yo no quiero nada, que se encargue ella o... Dios mío. Nuestra directiva es mujer. Todos. Hombres no hay. Sí, a veces ni participan porque a veces no les coincide, están en el Día de la Madre. Si ustedes festejan todo, porque están en tierra, madre, padre, todo. Y nosotros cuando nos llegan y ya no hay fiesta. Tienen que esperarse. Pero hay que hacer un cambio de fecha. Claro, no, por eso ya está programado eso, así que ya. Ahí, el final de mayo, sagrado. Pero nosotros somos tramposas, porque nosotros ya llevamos 2 años. El año pasado lo hicimos donde remo. Este año lo hemos hecho en una discoteca. En una discoteca, y nos dicen que nosotros somos unas tramposas, que para nosotros todo lo bueno y para ellos, pues si no están, ¿para qué vamos a pagar tanto dinero si no están? No. Bueno, no, y yo... Igual festejamos nosotros por los padres, igual nos agarramos la fiesta. Mi premio la Federación de Peruanos de Galicia, me dieron el galardón de un, ¿cómo se llama?, por ser una peruana, que se una persona peruana, por ser solidaria, ¿no? ¿Entiende? ¿No? Pues, en mi labor, fui, y sigo siendo, porque todavía hasta ahorita, de las 18organizaciones, todavía no me quitan el trono, pero la peruana distinguida, la peruana distinguida. Eso es a nivel Galicia. Sí, de nivel Galicia, sí. Para mí fue una sorpresa el año pasado, porque No lo claro, esperaba. No lo esperaba, y justamente fui acompañada de unas niñas que nos dijeron que nos vistiéramos de nuestro típico de día, me vestí de mamá Hoyo, que la señora me ayudó a pegar el sol y tanta cosa, yo mismo me lo confeccioné, que el señor presidente de la federación me buscaba y decía, cuando yo estuve arriba, cuando me llamaron, estuve arriba, y me decía, cambiando, no te había conocido, me puse peluca hasta por acá, pues, con mi vincha, con todo, no me había conocido el hombre, me buscaba y no me encontraba. Cuando yo estuve arriba, decía, ¿quién sube? ¿Quién sube esta? ¿Quién se? ¿Pero quién sube? Se me llamaba Belinda y sube esta. Y era yo. Se reía el señor, pero bueno. Lo malo es que yo me pierdo los momentos especiales, porque yo me presento así como he venido hoy día, que hemos venido de las 10:30, de las 9:30, ¿no? De las 9:30. Hemos llegado acá. Hemos llegado acá porque nos perdimos. Yo me pierdo lo principal, porque yo voy así temprano, todo, estoy presento, pero en la hora de los que se toman la foto, o sea, no, ya no estoy. Ya me voy porque es que es lejos, Vigo hasta Burela es lejos. O sea, nunca estoy presente para fotos. Pero eso que hay un encuentro de la federación. Sí, de la que sea casa en la cónsul Rosa, hace el 28 de julio, hace la votación de todos los peruanos. En Vigo. Y ahí vamos, claro, ahí vamos, claro. Vosotros también. Sí. Así que fue. Tenemos un trato directo con la cónsul, ya luego le digo. Así es, bueno, ese es Aspego. Nosotros vamos para arriba, tenemos a nuestros socios, ¿no? Colaboran, son muy colaboradores, tenemos jóvenes que le decimos, mira chicos, necesitamos tantos panetones, ya se ríen y nos regalan nuestros panetones, regalan la chocolatada, o sea que a otra que regala los conos de los, para los chuches para los niños, bueno, gracias a Dios en ese momento no me deprimo tanto. Este año yo quiero hacer el nacimiento, pero bueno, ahí estamos, porque hacemos el nacimiento en vivo. Lo llevamos a la iglesia, después de la iglesia lo llevamos al salón a compartir con los niños. Eso es arte. Bien. Pues igual seguimos con Raíces Peruanas. Sí, bueno, yo soy Carmen Roca, vine a Burela, llegué directo en el 2007, ¿no? Traída por reunificación familiar por mi marido, que ya estaba 3 años trabajando en la marcha acá. Ya estaba 3 años trabajando aquí y entonces decidió traernos aquí. Vine con mis 2 hijas y bueno, fue otra realidad, ¿no? Porque actualmente soy de la capital Lima y actualmente hay mucha inseguridad y aquí pues hay una tranquilidad, ¿no? Y bueno, llegamos y mi marido se fue a la mar, me acuerdo que el primer día yo sola en el portal, el gas no estaba cerrado, mi marido en la mar, y bueno, fue una historia. Y era lunes y justo había terminado las fiestas de Burela y estaba cerrada la mayoría de los restaurantes por ser lunes y a buscarse la vida, ¿no? Y luego fui confraternizando con la mayoría de peruanos, uno como inmigrante que es, siempre busca a sus connacionales, ¿no? Y así también conocí a la señora Belinda, ya como a otras personas más, y la mayoría mujeres, porque los hombres andaban a la mar. Y bueno, tenía esa inquietud. Yo en Perú había trabajado en una asociación de policías retirados que tenía entre activos y retirados 16.000 socios a nivel nacional. Entonces tenía ese gusanito de plasmar toda mi experiencia trabajada en una asociación. Entonces pregunté a la señora si quería formar. Y ella me dijo no, porque ha habido muchos problemas, y bueno, y seguí, me puse a trabajar, pasó un año, 2 años, y bueno, cuando ya dejé de trabajar, volví a buscar en el parque donde jugaban las chicas vóley, ¿quieren formar una asociación? Sí, entonces échatela a buscar comunicados. Pasé, fui donde la señora Hermelinda, le dije que vamos a hacer, ¿no? Vamos a formar la asociación. Bueno, esa es una de las actividades que hicimos cuando ya era de Raíces Peruanas en el 2012, y ahí está el presidente de la federación, el gordito, el primer evento intercultural en el cual participaron diversas asociaciones, ¿no? Estuvo Reventola, estuvo Batuco Tabanca, estuvo Ledicia, las canteiras de Ledicia, y aquella asociación es Machu Picchu de Vigo. Y aquí participamos en el rastrillo, este es por aniversario, la actividad que realizamos. Dentro de esas actividades, aquí tenemos con la señora Olivita de la Cofradía del Santísimo Cristo, está con las dos nenas que bailaron. Tenemos, bueno, son fotos de las actividades diversas que hemos realizado a través del 2012 hasta la fecha. La finalidad, bueno, estaba yo en que formamos con la señora Melinda la asociación Las PEBU, pero hubo discrepancias y otro grupo de peruanos dijeron, vamos a reunirnos y formar otra asociación porque también somos peruanos y queremos seguir reuniéndonos, y formamos Raíces Peruanas, ¿no? Cuya finalidad es la de reunirnos y mantener nuestra idiosincrasia, mantener nuestras costumbres, nuestra tradición, que no se pierda y que nuestros niños que vinieron pequeños no se olviden, y los que nacieron aquí en España al menos los conozcan, y algún día que vayan sepan, ¿no? Y bueno, esa fue la idea central de la Asociación de Raíces Peruanas, como su nombre lo dice, raíces, mantener nuestras raíces. Y actualmente Raíces Peruanas también ya es Raíces Peruanas y Latinos, porque tenemos socios colombianos y mexicanos, entonces queremos abarcar también a latinos, ¿no? Que simpatiza con nosotros. Y las diversas actividades que realizamos es también igual, al igual que la otra asociación, festejamos el Día de la Madre, el Día del Padre, que son las actividades principales, 28 de julio, Navidad. Para el Día de la Madre también hacemos la actividad, pero esa actividad nos sirve para recaudar fondos. Al igual que damos el obsequio a la madre con las mismas cuotas que pagan, que es mínimo 3 euros mensuales, y lo que recaudado en anteriores actividades. Podemos hacer una actividad en abril o en marzo, por decir, vendemos pollos fritos. Entonces con eso nos vamos generando nuestros ingresos propios, para no afectar al socio, ¿no? Y tampoco les pedimos que nos donen, porque sabemos que están en mala situación. Entonces nosotros vemos la forma de subsistir económicamente. Y bueno, es así en las actividades. Y para el Día del Padre lo hacemos la primera semana de junio, porque sabemos que nuestros maridos van a partir a la campaña del Bonito y para que estén presentes. Es así. Y luego, dentro de nuestra junta directiva sí tenemos varones. Actualmente tenemos 2 vocales varones, que cuando están a la mar participan activamente, nos apoyan, nos jalan las cosas pesadas, llevan para acá, pero actualmente están a la mar. Ya vendrán para diciembre y ya ahí les celebraremos su Navidad. Bueno, esa es la actividad que hicimos en el 2013, el primer evento deportivo intercultural, en el cual se invitó estuvo la concejala de Bienestar, estuvo el alcalde, no, el alcalde no vino, estuvo la concejala de Bienestar y el ex alcalde Alfredo Llano. Este es nuestro paseo que realizamos en verano, en el mes de agosto, para todos los socios y no socios, ¿no? Para que darles la recompensa a nuestros niños por haber salido bien en los cursos. Bueno, acá tenemos dos niñas, una es española, hija de peruano con colombiana, y la otra niña también es la hija de una ex socia, porque ya se retiró, está en la otra asociación, que baila muy precioso. Es una danza afroperuana. Ahora pertenece con nosotros. Sí, ya lo dije. Bueno, ahí están bailando, porque es con nosotros, con Raíces, en que se dan a conocer, porque antes no bailaban. Incluso yo fui una de las que trajo toda la vestimenta que ellas usan actualmente para sus presentaciones, ¿no? Por encargo de una de ellas. Esa es nuestra comida típica, que es la chanfainita. Se hace a raíz de, bueno, acá se sorprenderán, pero nosotros usamos las vísceras de la ternera. En este caso es el pulmón. O sea, el pulmón se cose mucho tiempo con hierbabuena y con otras especies para quitarle todo el sabor. Entonces se pica. Entonces adereza con un ají especial, con patata y es riquísimo. Bueno, hasta ahora no lo aceptaban ahí en Burela, pero están aceptando nuestra gastronomía, porque la última vez que fuimos invitados por la parroquia a un evento cultural, ya llevamos nuestra comida y les gustó. Van gustando y poco a poco, vamos entrando ahí por la gastronomía, porque son reacios, ¿no? Bueno, acá estamos con la federación, la segunda reunión que tuvo la federación, convocando a todas las asociaciones de Galicia. Sí, ahí estamos, y bueno, fuimos convocados por el señor Herbert Martínez, que actualmente también sigue en su segundo gobierno, o tercero creo que es ya, y nos mantiene unidos. Sí. Y luego de ahí ya se formó la directiva, en la cual participamos tanto la señora Ermelinda como yo, como vocales. Ahí está la junta directiva actual de la federación. Ah, o sea que estáis dos de Burela na junta Sí, directiva. de Burela, de Coruña, de Santiago y de Cangas, Cangas de Pontevedra. Quedó una de Burela porque no podía ser una de Vigo. No podía ser. Era de Laini, no sé qué, ella ahí, Sánchez, ella Es que no podía pero no ser podía ser. todo de la misma Entonces, asociación. La señora tuvo que quedar por ella. Sí, claro. ¿Y para qué sirve esta federación? Con la federación nosotros coordinamos directamente con el consulado Para las de Perú en Vigo, porque a nosotros nos pertenece el consulado de Vigo por estar en este sector, ¿no?, de Galicia. Y ahí la cónsul es muy, muy tratable con nosotros, dialoga qué necesidades tenemos, e incluso nosotros la queremos distinguir con la medalla del Sol de Oro, que es para las personas muy, muy representativas que hacen obras, porque ella siempre está a pie qué necesidad tenemos, y mediante el señor Herbert también nos dice todas las modificaciones que hay, los pasaportes, si van a cambiar, no van a cambiar, a quiénes les falta. Antes del 2012, él tenía la potestad de traer los DNI renovados, pero no sé qué problema hubo, que ya no, el consulado ya no deja que otras personas lleven a sus compaisanos los DNI, es personal, hay que ir hasta allá. Silvia, ¿tienes alguien que también? Bueno, eso es lo que, el trabajo, ¿no? Sí. Que el trabajo que hacemos, Facebook. Ah, este es el local. Bueno, sí, ante la insistencia de nosotros, de Raíces, con el alcalde de ese entonces, que necesitábamos un sitio para guardar nuestras cosas, porque tenemos ollas, cocinas y implementos. Y bueno, tanta insistencia nos dio un piso que pertenecía a los profesores de los Castros allá en Burela, y nos dio a 3 o 4 asociaciones, que eran Reventola, Raíces, y la otra asociación es de ciclistas, Cerezo. Aunque es muy pequeñito, pero al menos nos sirve para guardar las cosas y no que no esté de casa en casa, o que no esté en mi casa, en la casa del presidente, la presidenta, que esté en un lugar fijo, ¿no? Y a ver si más adelante con la nueva concejala podemos conseguir un local más amplio, porque tenemos que ensayar nuestra danza, ¿no? Que es lo que nosotros queremos mostrar, nuestra cultura con la danza, ¿no? Ahora tenemos pequeños que están aprendiendo la marinera, el huayno, entonces queremos seguir creciendo. Esta es una de las reuniones por el día de la... Aquí estamos con la cónsul. Esta es de las reuniones por el día de la madre o del padre. Es una de las actividades donde invitamos a socios y no socios, y amigos conocidos, para que con ello podamos generar nuestros ingresos. Se vende, ¿qué te digo?, cerveza, bebidas, refresco, agua, y pollo frito o alguna comida típica a un precio módico, y con eso generamos nuestros ingresos. Bueno, esa es la noticia que salió, que nos iban a dar el local. Ahí estamos con la asociación Machu Picchu. Un señor local. Sí, al menos usted tiene donde guardar sus cosas y bueno. Nosotros no lo usamos. Vosotros también tenéis uno ahí. Es pequeñito. Es una habitación. No podemos hacer nuestras Son diminutos. reuniones. Pequeñitos no, diminutos, pero bueno. Entramos ahí 6 personas, no entran más. Bueno, es así, es una habitación. Y a las por donde Antía y por Carmen. Y pasé las horas. Nosotros para hacer la segunda directiva, 21 personas no cabían. Entramos 15 y el resto se quedó fuera. No, pero bueno, pode servir como para guardar cosas e Y bueno, con todos los ingresos que se obtienen, también tenemos dentro de nuestros objetivos ayudar a nuestros socios. Dentro de nuestros objetivos también, aparte de dar a conocer nuestra cultura, intercambiar, ¿no?, la cultura, es la de apoyar a nuestros socios. Económicamente, también le damos un préstamo cuando se pueda dar económicamente y también no se puede le damos... ¿Cómo? Pero eso no se puede hacer. ¿Por qué? ¿Por qué? Es el préstamo de los socios a los otros socios. Si el socio no devuelve ese dinero, No, ese ya es se perjudica a todos los socios. Señora, usted tiene su asociación y No, lo digo, no, bueno, es un debate, como dicen temprano, que el señor no ha estado en el debate que se hubo, ¿no? Que Pero ahora se dice, estamos en una ponencia, no estamos en debate. No, estábamos en debate Entonces, también. Que no se puede coger el No, dinero de una asociación bueno, les que son damos de un todos, préstamo, pues estarle cobrando. Hasta que acabe después. Le damos un préstamo, si necesita 100 euros o 200 euros, con un interés bajísimo del 4%, que bueno, que lo entregan. Hasta ahora han cumplido. Y luego tenemos también la de ayuda social en caso de muerte de alguno familiar de ellos, de nosotros. Nosotros sí damos solo 200 euros, no damos 300 porque creemos que no cubre nuestros ingresos, ¿no? Y esas son las ayudas que damos. Y también coordinamos con el ayuntamiento cuando hay cursos, seminarios, y damos a conocer a nuestros socios o no socios. Por ejemplo, ella no es socia, pero es mi amiga, estamos informando, mira, hay este curso, ¿te interesa? Anda. Y así estamos en línea. Y tenemos la intención de seguir creciendo, aunque no esté la misma persona de presidente, pero irán creciendo. Tenemos los hijos pequeños que van creciendo, ¿no? Y bueno, yo decía que trabajamos con la cónsul porque ella, como persona humana, es muy buena, y al menos yo le digo por mi propia experiencia, que me ha apoyado moralmente, que me ha enviado su asesor legal, y bueno, tengo esa experiencia, y al igual que si le pasara a cualquier otro peruano, también haría lo mismo, ¿no? Por eso vamos a conocer esas ayudas que da ella. Hai que decir que tanto en la comunidad caboverdiana como en la comunidad peruana, dependientes del mar, hai viudas y madres de náufragos. Y ella se está refiriendo a eso precisamente. Y en ese punto es muy importante el apoyo de la comunidad. Y quizás también es un tema que es transversal, porque estando con Silvia Viveiro e con Belén, ¿no? Haciendo entrevistas tamén a senegaleses en Viveiro e a dominicanos que non están aquí, el tema de la muerte es como un tema transversal a todos vuestros colectivos, o bien por la necesidad de repatriación, porque en ningún caso se practica la incineración, que es una cosa también curiosa. Bueno, yo me acuerdo en el caso de Burela, que fue terrible, no sé si tú ya estabas, el Casina. El Casina, sí. Murieron de todo, murieron un caboverdiano, creo que tres peruanos, que uno no apareció nunca, y dos senegaleses y dos galegos. Fuera un naufragio multiétnico como son los barcos, ¿no? Su cuñado de la señora también murió, señorito Carlos, ¿cómo se llama? Félix Peña también. También la familia, sí. Y el marido de Sonia. Él pues, es su cuñado. Ajá, y después, bueno, hay así como las es estadística pura. Claro, mi marido también desapareció en Borice primero. Él era mecánico naval mayor, estudió aquí en Ferrol y tenía muchos años de experiencia. Y es inexplicable que haya pasado eso, pero pasó, le tocó, ¿no? Así. Claro, supongo que en esos momentos tener el apoyo asociativo, comunitario, pero también el apoyo, pues por ejemplo, de, sí, de vuestra cónsul. Estuve muy apoyada con mismos connacionales, tanto socios como no socios. Claro. La comunidad gallega que me conoce estuvo conmigo, se portaron muy bien y agradezco eso, ¿no? Claro, y fuera de estos casos, que ya son casos como más extremos, ¿qué supone para vosotros estar en la federación? Mantener el contacto, porque, por ejemplo, en el caso de las caboverdianas, aquel intento de proyecto, ¿no? Claro, hay gente que es de Zaragoza, está muy lejos, de Madrid, o, bueno, León ya es manejable, ¿no? Pero dentro de Galicia, digamos... Dentro de Galicia coordinamos con la federación, por ejemplo, cuando fallecen en Vigo, o también cuando falleció en Coruña un connacional que trabajaba, se le dio una colaboración a través de la federación, nos envía comunicados para que cada asociación comunique a sus socios y podamos colaborar. Y en otros casos que no tengan que ver con la muerte, digamos. También, porque hacen actividades pro fondo de salud o pro fondo de ayuda económica social. Por ejemplo, la política en Perú. La política en Perú. ¿Se sigue a través de la federación? No, me parece que no, porque como asociación, como tiene solo los fines de bienestar social, cultural, solo se persigue, se va por ese camino. Claro, se tendría que ampliar, o tal vez, yo digo como asociación, no como federación. Como asociación yo no apunto hacia el campo de irme a decir que la política es así o es asá, o que no estoy de acuerdo porque no está dentro de mis objetivos ni fines, y además, como inmigrante que soy, digo, ah, no, ya me van a mirar mal, o ya me van a cerrar las puertas. Es que, por ejemplo, en el caso de Cabo Verde, que es un país que tiene más gente fuera que dentro, tiene un sistema donde siempre se vota en urna, en burela. Sí, me refiero a la política, no al partidarismo, sino a la política, a saber por lo que está pasando Cabo Verde. No, nosotros separamos. Nos mandan comunicados que se van a llevar las votaciones, por ejemplo, ahí en el mismo consulado o en alguna dependencia. Vosotras también votáis desde aquí, en algún tipo de elección. Registrados en el Votáis. Por ejemplo, podéis votar sí, para podemos, sí, podemos votar. Sí. Cabo Verde puede, en legislativas presidenciales, Sí, podemos. en municipales no. Pero nosotros estamos exonerados con el presidente Alan de que aquel que estuviera fuera de su país no tenemos nosotros, ¿cómo le puedo decir?, una obligación. Pero estando en Perú, sí tenemos obligación. Si no nos ponen una multa. De eso es obligatorio. Sí, es obligatorio. Si no tenemos una multa. Y si eres de miembro de mesa, con el doble, triple de lo que es normal. En cambio aquí, no, porque si, es, imagínate que tenemos que ir a Barcelona, tenemos que ir a Madrid a votar, o sea, no, mejor pago mi multa. Claro, es que en el caso de Cabo Verde, donde hay comunidad, mejor pago viene mi multa, la urna, vale 35 viene se constituye la mesa. Sí, acá no Yo hay. estuve de censadora, estuve de todo yo. Y ellas suelen estar en la mesa. Sí, ahora mismo vienen los partidos, hacen campaña. El sábado, sí, el sábado tenemos, outro día tuvimos en León a campaña porque vino el presidente de Cabo Verde, fuimos desde Pero tenéis elecciones Sí, sí. legislativas, ¿o cuáles? Sí. Es una peli vuestra. Y después ahora va a venir la embajadora de... Embaixadora, espera que eu falo galego. Embaixadora, xa contagiado. Embaixadora de Cabo Verde, chamou hoxe pola mañá, que me chamou, vai vir o día 4 pa censar a xente nova que está en Cabo Verde, que hai 4 anos que non se censaba. Sí, pa censar, pero o viernes temos un día que vai vir tamén os de comunidade son de Fondo Galego, que vai pasar tamén un tipo campaña o alcalde de Cabo Verde de Santiago, o sitio chama Santa Cruz. Entonces van vir, ela vai vir o viernes, que está ben pa pola tarde porque pa censar a xente entre o sábado e o domingo. Sí. Para votar. Para votar. Entonces xa elige a xente pa poñer na mesa, como aquí, como a xente como aquí, as urnas, e despois xa está todo o mundo pendiente, o partido que vota, o que deixa de votar, porque hai o MPD, hai PSP, entón cada un. Es curioso porque elas están ao tanto da política no país de orixe, pero nas últimas eleccións municipais en Burela todos os partidos levaban peruanas e caboverdianas, ou casi todos. Que me parece curioso. Porque por outro lado hai moi pouca reivindicación política. A mí me Entón é un pouco contradictorio. A mí también igual. me llamaron de Ciudad. Ciudadanos como asociación, pero pues yo le dije que no podía porque primero leí quiénes eran. Como yo no tengo oposición, pero bueno, dije que no. Después me llamó otro de Compromiso por Burela, ahí bueno, que me convencieron, yo les apoyé. Logo llamaron, no, logo non teño partido. Non No, foi aí nada. porque Eu non teño partido ningún. Ninguno, no. No. En Burela hubo aí unhas polémicas. Pero xa asistimos, ¿no? Todos asistimos a, ¿cómo se llama? Al PSOE, ¿no? ¿Eh? A PSOE sí todos asistimos, ¿no? Nos invitaban porque como era antes era alcalde íbamos Pero cuando ya quisieron hacer esa trapallada, yo le digo a ellos, yo no. No, Pero yo he venido a escucharlo y esto, pero más no a firmar nada. Es que no puedo tampoco meter el puñal por la espalda a nadie. Nada, non Y quero. a ella le digo, Non me voy, teño partido. me voy. Pero Ya, vine y cumplí y ya me voy. Porque tampoco su problema son de políticos ustedes. Yo soy una No, bueno, asociación. ya está por el PP. Yo no estoy aquí para hacerme problemas con nadie. Ninguna de las dos nos No, bueno, es nos salimos más curioso. rápido. Es curioso porque eu creo que son as catro asociacións moi pouco reivindicativas a nivel político, se centran, como decía antes, moito no cultural, que non está mal, Sí, sí. pero moi pouco no político, cando a veces hai problemas, por exemplo, un problema evidente do que temos falado era que en Burela se colocou a unha persoa absolutamente racista á frente do padrón. Isto é un problema. Ah, sí. Foi un problema para a Sí, sí. xente de Cabo Verde, houbo que ir a presionar por detrás, eu tamén estaba, Pero salió, ela tamén estaba. salió de Guatemala para meter a Guatepeor. Porque el señor al menos, porque era mayor. Bueno, pero el señor era un funcionario Ya. del padrón. Sí, ya. Pero esta señora Porque el foi señor le daba su posta documento polo y le hacía así. responsable político. Y E esta señora chegas allí e é unha racista. Sí, sí. E le iba a decir, ¿cuántos hijos tienes? Vosotros no hacéis más que parir. Vosotros queréis estar. Entonces, a sorte que hai ahora mismo en Burela, bueno, ahora tamén cambiou. Non sei se ahora sigue aí. Pero esta señora, que é unha señora de Burela racista, obviamente, tuvo los santos ovarios de presentarse un domingo en El Progreso, en plena campaña das municipais, había un reportaxe a doble páxina sobre os candidatos de inmigración e salían, pois, varias das persoas, curiosamente, mulleres caboverdianas e peruanas que iban nas listas. Había desde o PP hasta en todos menos no Bloque, porque a do Bloque era natural de Portugal e ya quitaron. Pero en principio tamén levaba unha rapaza caboverdiana. Ben, entón, dúas rapazas saíron dicindo que en Burela había racismo e o dixeron claramente. Unha iba por Ciudadanos, cosa rara, e outra é a actual concelleira polo PSOE. Esta señora, que estaba ao frente, ou estaba ao frente do padrón, apareceulle no traballo ao día seguinte, toda indignada, a pedir contas. Aos poucos días foron as eleccións, a rapaza se convertiu en concelleira e en un mes e medio botaron do traballo. Sí. Non xa. Donde levaba E xa non está. anos. Eh? É unha reflexión. En Burela non hai racismo. Eh? En Burela non hai racismo. Non hai. Que va a haber. Eu, como nai dunha nena mestiza, escolarizada en Burela e traballando na AMPA de Burela, entrevistei a ela, por exemplo, a conocín por aí. Entrevistei a varias máis peruanas, entrevistei a caboverdianas e cando hai confianza todo o mundo te dice que sí, que aos nenos les insultan, ou lles chaman negros, ou lles chaman indios de mala maneira, non? E non se pode falar do tema, non? Non sei como vivides eso vos, porque eu creo que aí as asociacións. Eu sei que é moi delicado, porque é moi fácil que enseguida te digan que sois unos desagradecidos, que os damos trabajo e os dejamos vivir aquí, pero que vosotros pagades impuestos. Claro, igual. Sodes moi importantes. Nosotros pagamos impuestos, también paga la Hacienda, o sea que es igualito todo. Vamos al súper, pagamos otra, todo se paga. Bueno, y aportáis Nada, a la comunidad en esa fiesta de Claro. caboverdiana que os habéis tenido gente de Francia, de no sé qué. ¿Cuánto ¿Cuánto dinero quedó en la economía local de Burela? Canto houbo que criticou e que falaron mal. Que non Na festa. Na festa. Claro. Sí, sí. Houbo quen dixo, Bueno, non vendemos máis que a festa de Burela. Tuvemos o traballo que non había, bueno, non houbo tanto nunca na vida como desta vez. Houbo quen dixo, non facía nada máis que salía por onde salía e todo era negro. Outros que se non fixeron nada máis que verar toda a noite. Cada un a súa maneira. Sí, Pero el año pasado, Eso, mira, eso el año pasado estuvo muy bonito la misa, Ah, la misa, compartió sí. españoles de todo. No, este año, Bueno, que a iglesia... parece que españoles este año, no sé, con todo el respeto que ustedes se merecen, pero este año los españoles no se fueron. Porque toda la iglesia era de puro Cabo Verde y peruanos. No hubo español. No, el año pasado sí. Este año no sé, El año pasado sí había españoles, había todo. El padre Suso se quedó No admirado. cogían, no cogían en la iglesia, pues, era Sí, no, É curioso que eu creo que en Burela a iglesia, porque ahora hai un cura novo que é Sí, maravilloso, sí. pero o cura vello que tiñamos, eu que non son amiga de ir á iglesia ni nada, o cura vello que tiñamos era unha excelente persoa Sí. tamén. E sempre, sí, eu tamén o conozco. Sempre foi un ámbito, o ámbito mellor. E é o que tamén fai diferente aos caboverdianos de outros africanos e nos acerca máis, que é o tema de ser católicos e que os acerca tamén con Perú, non é? Pero, que pensades desto do racismo? Este cura, por ejemplo, ha hecho ya dos eventos interculturales. El primero que participamos en Burela y el segundo en Cervo, ahora último. Hemos llevado pinchos, ¿no? Sí. Porque cada uno. E volvendo ao de antes, como creedes que se pode facer algo pois, contra estas historias do racismo sin ferir susceptibilidades? Porque é un tema tabú en Burela. É un tema que non se pode falar. Eso non se acaba. Non se acaba. Non se acaba, por moito que intente, por moito que eu digo son privilegiada, porque eu vin e vivín con españoles e teño moita relación cos españoles. O ano pasado pasoume un caso, vin que ahora que é máis do que pensei, e ahora mismo estou traballando nun sitio cun señor de 80 e pico de anos, é racista e cacique que non hai por donde agarrar máis. Así de claro, sí xa lle contei. E tú eres a quen cuida encima, non? O cuídolle a muller. A muller ten encamada. E el, e eu doulle tudo por ben, e digo, cando eso, bótolle o cacique na cara, ou así a miña maneira, e ele dá de conta. Porque moitas veces ele dice, non hai muller non sei que, ou non sei que, ou algún, e dixen, sí, home, eso, e dixen eu, o racismo non acaba, hai que canto máis vello, pior é. Sí. Así mismo. Sí, os aínda é pior, os vellos enseñan os nenos, Sí. os novos. Porque mira, hai unha nena que é de, como se chama? Onde deu-nos a subvención? Que non a conoce esa nena, penso. A nena vive, está adotada, e vive arriba onde estaban as comunas. Sabe onde estou che dicindo? Arriba de nós. Ali eles ten unha filla blanca e a nena é morenita. O sea, a nena chama Betty. E a neta do señor, a bisneta do señor, É amiga da é amiga da nena e van á escola xuntos. E cando vai a nena, el esgaia cuspe. E un día collín de así mismo. E a nora, mira, a nora encende o sol e digo, calma, tú cala a boca, non dice nada, porque a nora morre pola pícara, porque a pícara. E mira, educar non hai por donde agarrar máis. E un día díxolle a cativa, a dela, a bisneta chama Ivana, tú non sei como fas pa xuntar co esa xentuza. E un día, collín de lá, fixo un almorzo. Cando estaba comendo, dixo, Dios, que ben está a comida. Dixo, esa comida fixo a xentuza. Así mismo. Cando estaba, Dios, que guapo está a comida, que ben está, que ben sabe esa comida. Dixo, esa comida fixo a xentuza. E un día fixo unha rosquilla, levei a neta, non a bisneta estaba no colegio. Levei algunhas e deulle a probar. E dixo, Dios, é que non fixo nunca comer unha rosquilla que sabe tamén da maneira. E dixo, fixo a negra. Ai, así mismo. Sí, fixo a negra. Calquer cousa. Así non te atragantas. Sí, calquer cousa que eu déixolle que fala, que dice que non sei que, ela a min, como, eu non son negra. Non, eu non son negra. Mas, e el fala dos outros, non fala de mim. Eu, Sí, sí, eu como son tola, déixolle que era. E cando bótolle, chap, así diante del, como o peixe ou calquer cousa, pescou un negro. Sí, un día deu bo porque a bon conoce así de vez en cuando, mas dice algo de. E deu meu avó un día unha bolsa de peixe, levei a Josefa. E fritín o peixe eu. Josefa non estaba, porque estaba, que tiña o brazo ao colo, que operaron do ombro, como lle sería. E dixo: Dios, que bon está ese peixe. Era uns panchos que trouxera nelo, no, trouxo nené. E aí foi mandou. E dixo: Dios, que rico está ese pancho. E dixo: pescou un negro, e fritiu unha negra. Así, e el abre os ollos e que era así, e non me contesta por outro. E dentro que cabe, porque o racismo houbo sempre e non acaba. Entre nosotros mismos Sí. hai racismo. E hai máis racismo dese xente máis negro económicamente que mesmo en color da piel. Si tú eres rico, hoxe mismo, vamos a supoñer, por Navidad, tócame a lotería, son blanca, non son negra. Eso non o saben en Cabo Verde, que ser blanco non é color. É iso. Oi, aquí mismo, en Galicia. Eso sucede también con los peruanos. Sí, sí. Aquí en Galicia, todo o mundo non era racista. Hasta o momento que eu vamos supoñer que a miña filla quer casar con negro. Eu teño unha filla casada con blanco. Ou que o teu fillo quer casar coa miña filla. Entonces ali, si podes, traslada a filla de Silvia, porque non casa coa túa, si que casa coa de Silvia. Porque a miña filla, vamos supoñer, con teu fillo. Mentres que non son mozos, moi ben, vai á túa casa, son moi amigos, moi ben, e non hai Sí, moito. pero logo... Logo, cando chega o momento que dices, bueno, son mozos, ali xa si podes, manda que vai pa casa de Silvia coa filla de Silvia, non coa túa. Ali xa hai racismo. É curioso porque en Burela hai moi poucas parellas mixtas. Sí, moi poucas. Tanto de Cabo Verde No, poucas. como de Perú, eu non coñezo ningunha. Algunha, ou de peruanos con colombianos. Hay una peruana, Janet, que está casada con un patrón. Y otra peruana. Ah, Janet, sí. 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 Así mismo. Peruanas, sí, están casadas acá en Mas, mira, é outra cousa, por exemplo, eu traballo coa xente maior. No, Janet Axudando era ao domicilio. colombiana, otra Janet. Si vai Antonina, podo ir, limpiarlles o rabo ou o que sea. E se é outra negra, ai no, é negra, se me poden mandar a Antonina, se vou eu, sí, está ben. Así, O sea, non eres negra. No, así de claro, sinceramente. Se me poden mandar a Antonina, mándame. Bueno, che, a no, se me podían mandar a Antonina, sí, se non, no. Así de claro, mas non só unha persona, nin dúas, nin tres, nin catro. E tes, estás agobiado de traballo hasta que non podes máis e quer mandar outra persoa. Eso, penso que tamén que con Santiña pasa. E dice, no, muller, se me podes vir tú, sí, se non, non. Así de claro. Sí, e dicenche así. Mira, a Fátima que fa, non é negra. E dixo no mismo edificio, e vai a marroquí, aquela que lle pasou, que lle deu algo na cara, que estuvo no edificio no piso de Mónica, era miña filla, acórdaste? A filla. Sí. E dixo que a Fátima non, que lle mandoulle aquela de Marruecos e quixo, e no mismo edificio. Sí, son... Sí. Encontras cousas que dices, e non acaba jamás o racismo, porque entre nosotros mismos. Sí. Porque, vamos supoñer, o Kofi Annan, sin ir lonxe, o Obama, ven pa mesa do rei, é negro como a min, e a min non me leva. Así que, Sí, pero bueno. En esto máis, non só, en calquer sitio, mira, eu estuve traballando cun señor tamén que era racista, e tuve 10 anos traballando con el. Era máis racista económicamente que en color. E un día... A mí también me pasó algo similar. Sí. Cuando en el 2010 estuve trabajando en la residencia de Ferreira, de mayores, o sea, había una usuaria nueva, que a mí me tocaba levantarla, y me miró, me dijo, no, gitana no, gitana no. No. Sí. Por el color de piel, pensaba que era una gitana. Sí. Entonces ahí No, dije, ah, En realidad todos somos de todo. Sí, Vale. sí. Sí, bueno. E a nivel das asociacións, sendo que hai tantas mulleres, eu, por exemplo, conozco mellor o caso de Cabo Verde, no? E na miña investigación da tese, o libro que sai agora, é unha cousa que vin sobre vosotras, é que sodes un caso particular no que é a comunidade transnacional de Cabo Verde polo mundo, e que esa particularidade é porque os homes estaban hasta o 2004, 2005, todos na pesca de altura. Sí. Pero a partir desa altura eu tamén vin que ao mesmo tempo que viña toda aquela xente nova,. Tamén empezou a haber outros traballos para os homes, por exemplo, a pesca de baixura, como vai teu irmão, que vén a casa todos os días e descansa o fin de semana. Hai todos aqueles que viñeron para a construcción no 2006, 2008 e que agora están parados. Hai os maridos maiores que se jubilaron e os temos os tedes na casa. E digamos que un pouco a miña conclusión do traballo é que cando eu chego no 98 hai todas as familias de Cabo Verde teñen o home ausente e vós estades ao frente, pero ahora non chega casi, diría eu, a 2/3. No 2008 estaba en 65%, as que eran dese tipo. O resto tiñan o tipo en casa, ou jubilao, ou parao, ou na construcción, ou, bueno, non temos máis sectores. E eso eu creo que tamén para vós, ou para as mulleres caboverdianas, nunha grande medida, dá lugar a unha perda de autonomía, no? E de liberdade. Porque eu me lembro cando empecé a traballar con vós, non erades conscientes de que, bueno, todo ben, o marido, que pena, non está, pero non erades conscientes da liberdade que tiñades. Como decía Antonina, que nunca viñera á festa de Burela en 20 anos, probablemente, se eu me hubiera encontrado en unha comunidade como Benvibre, que os tipos estaban alí todo o día, eu creo que o Bogavante hubiera sido outra cousa. Non creo que hubiera saído con tanta forza pois o grupo de Batuco, a propia asociación, vos outras, non? Non sei como vedes isto. Si eu o vexo e vos non, ou... No, na xente que había antes, cando que chegaste tú, non había nada desto porque apoiábante. Deixábache facer o que che era. Os homes portáronse ben. Sí, apoiábante en todo canto hai, porque dáche liberdade de facer todo. Sen embargo, como vendo así algo de outra maneira, na xente nova que veu, os homens veu, non sei, máis de outra maneira, máis machista, non como o que estaban aquí antes. Quanto máis novo, eu penso que veu máis revolucionario, porque tú mira, por exemplo, os que viñeron de antes, non vi ningún que buscaron logo muller por fora, ni nada disso. Sí, todos, ou coa súa parexa, coa súa muller, cos seus fillos, aunque andaban cada un polo seu sitio, que vas á festa, eles quedan na casa, ou van eles quedan na casa, mas máis liberal, non. Mas eu penso que agora a xente nova que viñeron máis detrás, que veu de E por que será? Porque Cabo Verde tamén mudou. Como será Non sei. que mudando Cabo Verde, no? En principio, a mellor. Eu penso será que os homes Me puñese máis o autoritario, así, máis como un... Non sei, eu compreendo como se fora máis celoso de outra maneira. Sí. Eu, pa min, eu penso solamente, eu tampouco vivo en Cangas, non relaciono moito así coa xente. Bueno, pero tú sabes o que se move en Burela. Sei, No, agora, no, estou en Santiago. Sabes tú máis que sei eu, porque, de verdad, porque como relaciono tamén máis. Generación, non? Sí, relaciono máis que coa xente. No, pero en Cabo vella Verde que coa xente se nova. sabe todo. Sí, no, E se sí. non te lo inventas, pero se sabe. Mas, vexo no meu parecer, de verdade, non me entero casi de nada, porque cando chego a hora de ensaiar, e marcho, mas vexo os homens mismo, porque eu falei con dúas e tres chavalas novas que díxome, a min gústame bailar e non bailo porque fulano, e encima o home non vai, díxome eu, tú que dices? E dixo, a quen che priva? E dixo, é que non lle gusta que baile? Dixo, tú estás máis tonta que unha cabra. Ese tempo. Dixo, que? E dixo, é que era así, pois fomos subir. Eu vexo aí un cambio enorme. Sí, por eso mismo, porque é que antes non oía nin líos, nin hubo naide, nin cos fillos, nin con nada, que naide lle seu a naide da xente de antes. Bueno, pero eu antes, si falamos, por exemplo, de violencia de xénero, que é un fenómeno que existe ahora mismo e é máis visible, polo que eu investiguei, eu sei de casos antigos, e que pasou? Que a tipa se tuvo que ir pola noite cos fillos pa outro lugar e poder tierra de por medio. Que pasaba tamén? Que o home iba ao mar, estaba 3 días en terra, no caso de haber violencia era intermitente, non era cotidiana. E por último, se o tipo só viña 3 días e te ocupabas moito de estar alí a lo que fuera, amortiguaba esa violencia. Agora, simplemente o feito de que o tipo está na casa e de que hai un mandato que é sirve home, e este existe para todas vosotras,. Si el home, eu teño testimonios na tese que no libro non están, de alguén, unha muller amiga vosa que me di é que agora os tipos están no paro, están na rúa bebendo, é a muller a que traballa, encima traballa en hostelería 1000 horas, gana unha miseria, inda lle ten que dar cartos ao tipo pa beber, inda ten que mirar do tipo e dos fillos, porque o home en casa non fai nada. Eu sei que hai homes que sí que fan. Sí. Eu tuve unha parella caboverdiana 14 anos e para min foi tamén ver como un home que tiña 1000 privilexios, 1000 fillos e 1000 mulleres que atenderon toda a vida, foi capaz de cuidarme a mí, cuidar a nosa filla, saber que eu vou e veño e non estar paranoico, non? E isto eu o vivín, e se unha muller o pode facer, cambiar un home tamén. Agora, non é o normal, teño tamén esa impresión Sí, no. de que os que viñeron novos son moito máis apegados ao privilegio masculino que os vellos. No, e además, a xente nova, tanto home como a muller que viñeron de Cabo Verde despois, viñeron moi cambiados. Sí. Sí, son de outra xeración. Cabo Verde, es que yo, bueno, cada uno piensa de su manera. Yo pienso que en Cabo Verde antes la cosa era distinto, vivía mesmo distinto, ahora se cambió todo. Porque vas a Cabo Verde, ves, ya ahora non hai respeto como antes. No. Ahora todo está en concretamente ya voluntariamente. Revolucionario. Sí, porque lo ves no mesmo vai no mesma aldeia, lo ves un chico, sale con tres, catro, cinco chicas. <laughs> Un solo. E sale con cuatro ou cinco mulheres, tem filho uno com um hoxe, mañá com outro, lo ves aí na plena rua, na calle, peleando por os hombres. Sí, lo ves peleando porque tú estás saliendo con eso, yo estoy saliendo con esto, parece que yo soy la mujer verdadera, parece que tú eres la mujer verdadera, o que fai? E non Empieza a hai pelear. E non hai mujer verdadera. Pero, claro, pero sen vergüenza, sen vergüenza mesmo. Y ya no respeta a la madre, y es igual que la madre dijo una cosa, tú estás cansando tu boca por hablar, porque ya con 13 ou 14 anos ya non fai caso. Que era, sen vergüenza. E vindo por aquí, están levando con mesmo idea. Actitud. E claro, porque antes en Cabo Verde era así. Tú tienes un namorado e procura salir con esto, ir a conocimiento de las familias, ou mellor chega de casar, ou se non casa, cada un con esto. Pero, ahora en Cabo Verde, e dá igual. Hai moita libertad. Que uno, hoxe con uno, e non é porque tiene que estar fijamente con un hombre. Se está con un hombre que non dá por cualquier circunstancia, tú deja de aí, vete buscar la vida. Mas, pero ahora, non é muchos que está pasando, non é porque estás mal con un hombre. Alguno va por el vicio, por unha libertad, porque quero libertad. O mellor estou con un hombre hoxe dentro de casa. O mellor sem que homem te faz nada, é, Lucía, é. E, ai, mi marido non vai a discoteca. Mi marido non tiene ambiente, porque vai traballar, o mellor alguno traballa e vén en casa. Tu quer ambiente. Que ambiente? Que fai? Deja esto plantado e vai con los que van con el pelo ben Iluminado. Ben esto, con los que pon este pantalón aí que viene este pone esta camisita. Tu non te preocupa que este dai vai a responsabilidade por ti, nada pero tu queres los que van de moda. Vete con los de moda, eh? É claro, e los muito que está pasando aquí. Tu pensa que por outra cosa. Bom, ao mellor No, eu vexo que hai un cambio e que tamén ao haber Sí, máis no, a verdade. a propia presencia dos homes. Sí, exactamente. Os homes tamén fan de modelo para os nenos. Exactamente. E os adolescentes. Sí. Non sei se no caso de Perú pasa En o Perú mismo. También pasa lo mismo, lo que pasa que es mi forma de pensar, ¿no? Todo eso se debe a que los padres, ante la necesidad, salen a trabajar fuera. Y entonces dan lo que quizás ellos, nosotros no tuvimos, queremos lo mejor para nuestros hijos. Y quizás eso es un gran error, ¿no? Y igual, lo de aquí mandamos remesas para la familia, para apoyo. Y allá en Perú igual, se trabaja para los hijos. Entonces, ahí tienen mucha libertad, cogen ellos, se sienten, ¿no?, los super héroes, pienso yo. No es mi caso, ¿no? Porque yo a mis hijas siempre les, aunque haya, le he dicho no hay dinero. Han cogido tanta libertad, han tenido fácil las cosas, ¿no? Sí. No es como nosotros que teníamos que ir a estudiar mañana tarde y teníamos que volver a casa. Ellos ya estudiaron a mediodía y ya salen, ¿no?, a dar la vuelta. Pienso que es por eso. Ah, pero actualmente aquí en Burela tenemos de nuestros compatriotas, tenemos hijos bien formados. Yo hice Tenemos curso con en Madrid, la hija de una connacional que está estudiando ingeniería civil, la otra estudió farmacia, y tenemos la hija de una señora Dolly que estudiaron Bellas Artes y están en los países de Europa, ¿no? Y en el caso de mis hijas también están estudiando en la universidad. Y así impulsamos, o sea, la mujer peruana tiene eso de que al hijo estudia, estudia, pero en muchos casos no. En muchos casos el hijo tiene más poder, el hijo dice no. Entonces, ante ello nosotros nos vemos un poco visitados, ¿no? Allá en Perú todavía, hasta hace años, hasta se pegaba al niño, se castigaba, ¿no? Se conseguía una correa y te portas mal, toma, se corregía, pero actualmente eso creo que ya no existe. Y ahí también el problema, ¿no? Ya no se acepta la corrección tal cual. Pero allá no es como aquí, que te dice te pego, te demando, allá no. No, no. La mamá te calatea, te ducha, te baña, te da vida, te se pasó La tontería. El momento que tienes el momento de llorar. ¿Quieres llorar? Llora entonces. Ahí se le da, se le ducha y ya se le fue la gana de llorar. Lo que pasa es que ahí aquí también, allá no dice te denuncio. Lo que pasa es que ahí también la cuestión política tiene que ver. Hubo en el año 90, a partir cuando salieron un determinado presidente, comenzó a sacar los periódicos, nosotros llamamos chicha, que eran periódicos amarillos, que solamente enfocaban lo que era esa música que te lleva a tomar, a irte a bailar, y te escondían las noticias reales, pero eso también tiene que ver, ¿no? Mucho. Es eso. Al que le gusta, le gusta. Al que le gusta bailar perreo, baila el perreo. Al que le gusta bailar la cumbia, cumbia. Al que le gusta bailar chicha, chicha. Depende del que le gusta. A mí me gusta bailar salsa. No me gusta bailar la no me gusta Pero bailar. cuando estáis aquí tenéis hijos jóvenes. Sí. Y tienen amigos gallegos, de Burela y de... Sí, pero siempre jalan entre ellos, para los peruanos. Sí. Hay niñas, hay como 7 u 8 niñas, de que salen todas juntas, y peruanitas, peruanitas. Los niños también, hay dos que son niños también peruanos, que se juntan entre ellos. Ahí en Burela se juntan entre ellos. Tú vas a la salida, yo vivía en la que baja del instituto. Te sientas en aquel banco y lo ves. Sí, entre ellas se buscan. Se Menos Richie, de Lucina, que venía con las blacas al final. Sí. Y algún peruano, sí, pero... Pero ahora también veo, por ejemplo, que de Cabo Verde con españoles también. Sí. Algunos. Pero se pegan para el Algunos, momento. pero son muy pocos. Se pegan para el momento, o sea, el momento de caminar, el momento que están de juego, ya, pero de ahí se abren, se abren. Sí, para salir por la noche y eso salen. Yo veo una gran diferencia, mira, cuando yo llegué a Burela, que sus hijas mayores, hijas, hijos, tenían 16, y la que soy concejal, por ahí tenía. Esa generación toda de que tenían de 18 a, de 12 a 18, esos iban uno por clase, o dos al máximo, y esos estaban galeguizados. Despois el fin de semana iban de visita todos los hijos de Santiña, iban a casa de Antonina, tal, entre ellos. Entre ellos, sí. O cuando se iban a casa, entre ellos hablaban criollo, entre ellos solo en casa. Ahora hai 60 adolescentes ou máis. Non necesitan blancos ni para ligar. Y ahora lo que habría que hacer, porque a esos niños cuando yo llegué en el 98 los había que caboverdianizar, porque negaban Cabo Verde, no conocían, decían que África era pobre. Una hija de ella, que ya fue a Cabo Verde mil veces, de aquella, decía: yo no quiero ir, que no hay cuarto de baño. Sonia, la que estudió aquí, decían cosas, y yo trabajé mucho eso con ellas, ¿no? Y les hizo falta, les hacía una falta terrible para su propia identidad personal. Ahora lo que hai que hacer es galeguizarlos, porque son un rollo compacto. Solo hay que ver el Facebook de ellos, que yo tengo algunos, y es la forma que tengo yo de seguir cómo va el tema. Vas y no hay blancos en sus fiestas. Van todos al bar de Cabo Verde, que siempre va habiendo alguno, y hay una excepción. Las que son como la concejal, como la hija mayor de Antonina, o como las mayores de Santiña, que son las que se mezclaron, que son chicas, la mayoría, algunas están aquí en Coruña, Tuca, por ejemplo, otras están en Lugo, otras están en Santiago, viven con chicos blancos, algunas ya se casaron o se juntaron y tuvieron hijos, y dentro de todo el colectivo de Cabo Verde son las que más estudiaron, las que le dan a los dos lados y son capaces de ir a un rollo de Cabo Verde y saber estar, y estar en un rollo de aquí y saber estar. El resto yo ahora lo veo muy cerrado. No, que vinieron ahora, las Se madres replegó mismo, todo. Las madres mismo, porque como son todas conocidas, hacen unha piña. Unha piña toda. Sen embargo, nosotras cando chegamos, había unha de Tarrafal, outro de Rueda da Barca, outra de Pero non sei hicisteis onde. piña tamén, pero Sí, mas xuntamos todas como se fora irmás, levamos mellor a nosotras de antes, levamos antes ben e ahora seguimos levando ben igual de que sempre. Sen embargo, ven elas que son do mismo, vamos supoñer, as de Rincón, que son todas de Rincón, xa hai pelea, e con nosa raíz unha haría outra en Cabo Verde, tú en Cabo Verde fixeche este, fixeche outro, e riñe, e se conta unha cousa e mañá riñe. Sen embargo, nosotras de antes, como non sabemos, conocemos aquí, e seguimos como se fora unha piña, igual, e moito máis. Elas agrupan e dentro de 2 días eu vou contar aquí da vida da outra e outra da outra, porque xa se conocen en Cabo Verde, alí onde hai rollo. Sí, aí onde hai rollo, porque canto máis se conocen aló en Cabo Verde, e que ven pa aquí e xuntan e fan unha piña moi ben. Mas despois empezan a guerrear, porque como se conocen. Sí, claro, A piña con espiñas. empezan as cousas. E sen embargo nosotras, que estamos xa hai 37 anos, e 36 e así, e levamos como o primeiro día, se hai un problema nunha, aí en todas, isto, e sen embargo, ven elas, que eu teño parentes que viñeron, o parente do meu home, e cando ven, busca forma de meter con elas, de axudarlle, de ir á escuela con elas, de levar os cativos á escuela e todo eso, e por onde van, e que ten que facer, e desde que elas que collen xa a forma delas, colle unha amiga ou dúas, e adiós, a ti xa como se te visto unha forma. Sí, de verdade, de verdade. Son familiares meu, eu busco sempre de falar con elas, porque eu non teño inimigo, agora teño un. Son caboverdiano, galego. Ah, sí, sí, señor, sí, teño un. Nunca na vida tuve ninguén, mas agora teño un. E traballa por No, non é ese, ah, eses son os amigos, porque ese é miña xoia, que chama miña xoia. Miña xoia. É eso, olha, é o que me cerrou a entrada da miña terra, non che contei. Ah. Que me cerrou e deixoume sen paso. Comprei, mira, traballei cunha cabrona negra xa sou, pa comprar unha casiña vella con un cachiño de terra. E foi o condenado, despois de 26 anos labrando a terra, e cerrou unha entrada. E deixoume sen entrada. E tuve que ir pedir o Paulinho de San Cipriano de restaurante, un cacho que ten ali na carretera, ao pé daquela outra casa que tiña na carretera. Ah, Que estou labrando que te vin eu aí, Ai, sí, sí, labrando. sí. Tamén chamei de todo e puxen no periódico e non acabamos aínda. E dixo unha muller a unha veciña: ai, madre mía, mira quen engañou a Antonina, mira, non lle quedou cousa así chamando. Dixo, non chamei, non te chamei nada. Nada máis que che dixen que era insaciable e que non che chega a nada. Se me traga a mi muller o primeiro, cando che traga a ti, deixo a miña familia que che boto o meu cacho de terra na caixa que levas palo, porque tú sabes levar e podes levar. E quedou de pedra. Bueno, estamos casi nas 7. Sí. Igual podemos ir fechando, non sei si Bueno, intentar ter aquí algún tipo de conclusión. Eu creo que Bueno, la conclusión también de Raíces es que con la situación, con la crisis actual, como muchos peruanos emigraron, tanto a otras comunidades autónomas como retornaron a Perú, pues entonces nos hemos visto reducidos en cuanto a lo que es socios, en cuanto es a los amigos que no eran socios, con los cuales también se contaba para recaudar fondos, y entonces estamos en eso, ¿no? Esa es la parte que se llama sombras. Que dificultades puede haber en vuestro caso? Bueno, lo único que nosotros tenemos dificultades es en el pequeñito local que tenemos. Que no podemos hacer ahí las reuniones, que no podemos guardar, porque nosotros tenemos mucha vestimenta, tenemos Pero, por exemplo, arreglos, vosotras tenemos cuando equipo. No pedís locales municipales. Bueno, ahora con Angélica nos ha dado dicho que, bueno, que nos no tiene en cuenta, de que nos... De que Bueno, nos pues podes reunir en el salón de conferencias, Sí, hemos tenido reuniones. en la plaza de Abastos, bueno, Sí. Ahí le podéis pedir a ellas, que tienen un superlocal. Claro. Y ahora ya No, ya no quieren empezar ustedes. Ya no cobran. Ustedes. Es que el ayuntamiento anterior... Empezamos, no, alquilamos, porque temos Pero que pagar. alquilan, claro. Sí, yo sé temos que lo que pagar, alquilan. temos que pagar o local, son 600 euros todos os meses, e somos poucos socios. Que ese local, se miráramos todos ben, estaríamos a 3 euros, é un local que é imprescindible porque está cerca da iglesia, se nos pasa cualquier cousa, se morre, porque se morre unha persona, ven a xente desde Portugal, eso sí que ven ao tocar sin chamar. Ven, e li facemos a comida, comen Pero alí. ya no lo quieren alquilar, porque yo fui con paga a mí, no pagó una señora, Entonces, y sí. dijo, porque ya no lo alquilan. É un baixo dun edificio, fanse moito ruido, e cando xuntamos, Se quejan. Hai claro, que haber outra solución. Claro, a xente queixa, entón os nenos corren por fora porque Os pasan nenos sombra. arrasan con todo. Eso que se más bulla. Claro, entón, e a xente cando hai un cumpleaños, sí, hai un cumpleaños, hai cousas así. No, porque nadie Los nos niños son cuida. los que hacen más bulla. Cando hai unha festa e hai 200, 300 persoas. Imagínate, nosotros tenemos No baixo 42 dun niños. un bloque de pisos con un jardín, bueno, unha acera grande con un pouco de jardinao. Sí. Había no portal da Canaria un Carrito. No, para un neno que hai alí de silla de rodas. Tiña como unha Unha sí, a plataforma e un rollo donde todos iban, a miña incluída, eh. A flipa. Que pasa? Que hai a festa e ninguén está. Sería fácil. Non das Hoxe hai festa, bueno, pois a Santiña lle toca de 12 a 2 e a Antonina de 2 a 4 e a min de 4 a 6. E estas foron pastoreas. Arrancan as plantas. Sí. Arrancaron a movida esta. Porque, claro, son nenos, nadie mira deles, hai ruido, logo a xente nova que non que tira para Tira, si fuera. Que eso non fai ben á comunidade, eso aumenta o racismo. Sí. E bueno. Entonces, xa houbo día, este día sí, que mesmo o Guardia Civil dice que non había ruido, sabíamos certo que non había ruido, porque fixeron a festa de o 1º de maio, o de 31 de maio, e o 1º de maio estaban, que eu cheguei ali, había tres homes sentados no lugar da vaca, que era home suíça e o irmão, non sei que máis, tres, nada máis. Coa música ben baixo, e tomando unha cerveza cada un encima da mesa. E chamaron ao Guardia Civil que estaban facendo ruido. E cando chegou, estaba todo en silencio, estaban eles dentro, houbo outra persona que lles chamou ali mismo que estaba, que había un ruido no local como non sei que. E dixo o Guardia Civil: señora, eso como se come se estamos aquí falando con eles. E marchou o Guardia Civil e saliu pa fora Silvestre e botáronlle un caldeiro de agua con lejía na roupa, estragou. Pero que pagou Silvestre, pero eu entendo. Claro, mas non había Colleron firmas contra os caboverdianos. Sí, eso escuchaba, non. E cando as cosas se poñen así é mellor procurar outras solucións. Claro, entonces por eso mismo. Bueno, pois Sí, porque lles queda 2 horas de carretera. Agradecemos moito Sí. ter vido hasta aquí. Agradecemos moito tamén que nos atenderades en Burela. Eu en concreto entrevistei as peruanas, pero xa fomos a Burela varias veces a entrevistar a todas as asociacións. Eu non sei se vamos a dar sacado algún tipo de publicación, ou de esperar que sí, por suposto, vola faceremos chegar. E, bueno, espero eu que esa forza que as catro tedes, ou as cinco tedes, que siga para adiante e que sea capaz de tamén dar frutos e mellorar a convivencia e a coexistencia, non, en Burela. E, bueno, non sei se queredes decir algo máis. Gratitud ante Foi todo. un placer estar aquí con vos. Sí. Eu aproveito Ahora que vos vexo pouco. Claro, eu aproveito invitarvos pa maio, das 8 de maio, temos un encontro de batucalleras. De todas as batucarias de Portugal e queremos traer un pouco de batucariada de Cabo Verde, e de Luxemburgo, e de Francia, queremos facer un encontro, porque xa fixeron o primeiro encontro en Portugal e queremos facer o segundo encontro aquí en Galicia, en Burela, que foi o segundo sitio fora de Cabo Verde que fixeron o batuco na comunidade autónoma. Entonces queremos traer, celebramos o Día de África, o día siguiente, o mesmo día celebramos En maio, o sábado pola tarde, celebramos o encontro da batucareira. E o domingo aí vamos bueno, a facer antes o Día de África, celebramos o Día de África, facemos unha misa. Temos pensado traer un grupo de caboverdianos que cantan na iglesia a misa en crioulo. Sí, temos pensado traer. Entón, está todo o mundo convidado, tanto vosotras como as peruanas as dúas, desde a hora, e despois xa falaremos, as aventuras e todo. Vamos facer unha cousa todo en común. Sí. Bueno, hoxe salimos con moitas festas. Mañán Gran Magal e 18 festa de Sí. Jolín. E o 18? Festa de Cabo Verdeano en Burela, 18 de maio. Que era de maio, No, 18 de maio, de maio. Maio, maio. 18. Esa marzo. Pero mañá é Mañán é a festa dos generales. Sí, claro. Eu somos a nai, así que... Pero o 18 é en maio, por non pode ser. É un de Que a maio. ver se podemos localizar, Preguntarlle que xa hai que ir. Sí. Bueno, aínda Bueno, supoño que se, non sei, publica. Porque lle mandei os agradecementos do libro, copiei por internet. Sí. Espera, que esta semana vergüenza, porque particular. Sí, Silvia. Como hago para Queres un café? Sí, claro. Colle un... Colle aquí. Solo bueno, vemos todo. Hola, señora Raquel, que te quedaste todo o día aí. Ah, me apetecía, estaba super guai, sí, aí a A tarde tamén. Xa, po. Ah, que la foto que non, esa sacache do Facebook ou Sí, do Facebook, e dá pa tan grande. Sí. Ahora el seu momento, Porque botón. me río desas.